Como? Os tres hai máis. Ainda non. Claro, que o copien aí, non? Perfectamente. Teníamos a ver se queréis un... Sí, sin problema. Hola, ¿qué tal? Eu collín auga, temos temos que copiar no ordenador a presentación. Vale, pois poño medo. Claro, eu chocando a puntiña. Ten que revisar Miguel, non mandei o... Xa, bueno, paso. Iso vamos, non corre. E Carlos sabe. Foi un placer, Jesús, Sergio. Xa temos falado que por burocracias vale, pero non. Esa irmá de Xurxo, estivemos traballando xuntos na Coruña. Sí, fomos nos que, sí, efectivamente. Ali estivemos. Ainda non. Si queres, si te crea máis. Non o levo. Por aquí non. Casi esa red y botello. Yo podría haber sido Sí, está aí no... Si xa lle podes quitar. pero por lo menos es chistoso, ¿sabes? Entonces, que mandemos a hacer porque si Únicamente, pero vai que tiene que comprar unha Sí, divina. eu te mando eu cando teña lo outro pouco Xa quedaremos a tomar un café e falar. Bueno, imos a lá porque vai nos rifar Emilio. Sí. Paulo, encantado. Estás ca tes? Non, deixei a tes.
Sí? Bueno, Non o digas, porque agora teño que presentarche como profesor de tese. Ah, sí. Bueno, Despois farei. Bueno, imos entón comenzar a sesión de tarde, vale, destas xornadas, non, sobre o final do franquismo. Non creo que ao rematar a xornada estemos todos de acordo en cando foi o inicio e o final do franquismo, pero polo menos creo que sí que nos sirve para debatir e para reflexionar. E precisamente para debatir e para reflexionar queríamos facer, digamos, dúas partes das xornadas, unha parte de mañán, digamos, con investigadores xa consolidados e con profesores xa dunha maneira determinada, e unha segunda parte que precisamente tamén reflite un pouco esa cuestión xeracional que nos fai falta de buscar novos enfoques respecto da historia, respecto deste pasado. E hoxe temos aquí a tres persoas que están realizando as súas investigacións a altura de hoxe en día sobre esta temática, sobre estes anos, tamén dende distintos enfoques. Da mesma maneira que pola mañán afrontamos eses anos finais do franquismo dende enfoques distintos, o rural, o exército, a parte máis institucional ou a parte da violencia. Hoxe pola tarde tamén pretendemos facelo con novas voces, con novos xeitos de entender isto, que son absolutamente necesarios para o mundo futuro, evidentemente, que nos vai vir e que xa estamos tendo. Vou presentar os tres dunha maneira moi rápida e irán por este orden que xa está mesmo no propio acto do programa, no propio programa. Inicialmente falará Eni Antelo sobre feminismos na Galicia de transición. Despois Paulo López Muñoz, as orixes da cultura política do regionalismo conservador e centrista, un título algo longo, pero que, bueno, posteriormente dixo a ver se podemos recortar e xa non chegamos a tempo, pero, bueno, entendemos o que queremos falar, dereitas e transición, centro-dereita e transición nestes anos. E, para rematar esta mesa, Sergio María Rodríguez sobre o nacionalismo galego, as orientacións que existen internamente dentro do nacionalismo nestes anos, finais dos 60, principios dos 70, importantes. Xa digo, despois diso, terán aproximadamente media hora cada quen para expoñer as súas cuestións, os seus plantexamentos, e posteriormente, como creo que é mellor para todos, teremos un pequeno debate ou reflexión ou consideracións dos que podades ter en conxunto, para eles e para todos, en conxunto. Nada máis, comenzamos con Eni Antelo, adiante. Bueno, gracias. Teño que falar para o micro? Sí, tens que falar para o micro porque está sendo gravada para a posteridade. Moi ben. Bueno. Dai máis, se queres. Aí, eu creo que xa, non? Si, escoitase. Bueno, pois boas tardes. Gracias polo convite, pola presentación tamén. Eu non vin a xornada da mañán, entón a verdade é que sei que me perdín algunhas cousiñas. Non sei se pola mañán falachedes do Fondo Miguel Gutiérrez ou non, ao mellor xa sabedes un montón de cousas, pero, bueno, máis que todo, pois é por aí un fondo documental de documentos privados nos que estivo traballando, pois, entre outros, Sergio, que está por aí. Entón, os meus agradecementos tamén para os compañeiros e as compañeiras que fixeron todo ese curro de documentar e digitalizar iso. Entre outras cousas, fago estes agradecementos porque un deles foi meu irmán, entón, aínda que non está aquí, pois, alguén hallo de contar. Daquela, bueno, deses fondos eu tirei como unha serie de carteles, que algúns son os que vedes aí nesa presentación, e intentei ir guiando un pouco a comunicación que vou facer agora.
Creo que estes carteles, aínda que son pouquiños, porque realmente dos que están digitalizados e subidos á web do Fondo do Consello da Cultura, vinculados de forma directa con feminismos, eu ubiquei 8. Pero é verdad que deses 8, que algúns tamén son un pouco máis tardíos, dos que están subidos, efectivamente. Iso dicen, Entón, deses 8 que eu ubiquei subidos na web do Consello, hai algúns que son un pouco máis tardíos, que xa se me iban un pouco de datas, entón seleccionei estes 5, que aínda que son poucos, creo que sí que dan unha mirada deses encontros e desencontros, desas pluralidades que hai no feminismo destes anos. E, ademais, eu creo que permiten facer unha ollada tamén que vai un pouco máis profunda, máis alá de cales son esas pluralidades, de por que motivos se dan esas pluralidades. Bueno, eu non vou falar dos cartases seguindo unha orde cronolóxica, parecíame que isto non tiña moito xeito para o que quero facer hoxe. Incluso, algúns destes documentos non teñen unha data específica, aínda que sí que se pode saber máis ou menos a data, pódense ubicar por un tema de temática, non? Pero para min tuvo máis sentido traballalos desde os seus temas, porque creo que todos están atravesados, de algunha maneira, por uns ítems ou por unhas liñas temáticas que son coas que eu estiven investigando estes anos, que teñen que ver non solamente cos debates internos dos feminismos, sino ca medida na que eses debates internos son alimentados por parte das élites de poder na medida en que se instrumentalizan os reclamos do movimento feminista. Ao mesmo tempo que, paradóxicamente, esas élites de poder, esas institucións, están empleando a violencia de xénero como unha forma de operar, cada vez de maneira máis impermeabilizada. Desde o meu punto de vista, incluso máis evidente na década dos 80. Entón, bueno, esperádeme, vou sacar a chuleta porque non quero olvidarme de nada tamén. Pero, sí, decir tamén, parece importante a nivel metodolóxico, que eu quixen complementar os cartases do Fondo Miguel Gutiérrez con outros documentos que hai da hemeroteca feminista que está aquí, neste espacio, neste edificio do Consello da Cultura, no piso de abaixo. De feito, eu creo que estamos xusto en riba, se non me equivoco. É un fondo que leva moitísimos anos sendo traballado, que é super rico, super variado, ademais ten unha arquiveira que é maravillosa, super colaborativa, Marián Mariño. Bueno, eu creo que é un fondo que, para quen traballe temas de xénero, recomendo moitísimo, se non o conocedes, e para quen non traballe temas de xénero tamén, porque eu creo que xa é momento de entender a urgencia de transversalizar de verdade estes enfoques dunha maneira real, e non solamente cando estudiamos os feminismos como por aparte, senón que, bueno, esa transversalización ten que ser cada vez máis efectiva en todas as investigacións e en todos os análises. Entón, bueno, non me enredo máis ca metodoloxía. Levando a eses encontros, pois o primeiro cartel que seleccionei é este, que é o do primeiro congreso de organizacións feministas do Estado, da Federación de Organizacións Feministas do Estado, que foi en maio do 78. Bueno, cronolóxicamente casi que me sale un pouco incluso do marco, pero eu sempre fui un pouco irreverente. E, ademais, como dixo Grandío na presentación, creo que non hai un acordo para cal é o final da transición. E, de feito, eu considero que falar do final do franquismo, falar do final do franquismo nestes anos para as mulleres e para as diversidades é algo peligroso, porque hai moitas cousas que se seguiron mantendo, non solamente nas mentalidades, tamén na legislación e tamén nas institucións. Pero sí que é verdad que o ano 78, para os feminismos, e sobre todo se falamos de debates internos, foi un ano clave, non? Entre outras cousas, bueno, por estes encontros que, de feito, non son os primeiros, o sea, non é o primeiro encontro que se produce a nivel estatal das organizacións feministas. O primeiro foi no 75. O 75 foi decretado pola ONU o Ano Internacional da Muller e houve unhas reunións en Ciudad de México a que España mandou unha comitiva con representantes do Opus Dei e da sección feminina de Falange, que obviamente non foron moi recibidas en México por cuestións evidentes.
E, ademais, en España, pois, o movemento feminista español o que decide é facer unhas reunións un pouco como contraacción desto en Madrid, pero claro, nun Madrid de semiclandestinidade. Isto tampouco hai moitas fontes accesibles por eso, non? Por ese clima de semiclandestinidade. Pero, bueno, elas chamaronlle a estes encontros xornadas de liberación da muller, e foron unhas xornadas na que, das entrevistas que eu fun facendo ao largo destes anos, pois o que me contaban as mulleres cas que me reunín era que xa se vía a capacidade que tiña un feminismo que se ven organizando desde os anos 60 e que ten moitísima capacidade para facer unha loita conxunta, non? Entón, aí se veñen organizando, pero é verdad que despois houve que esperar máis ou menos 3 anos hasta que se volveran a dar unhas reunións desas características, con un peso semellante. E as seguintes foron no 78, pero tampouco foron as do Congreso, foron aquí en Galicia. Houve unha reunión da Coordinadora Estatal de Organizacións Feministas en Compostela, na Facultade de Económicas. Bueno, desta reunión da coordinadora quedan unhas actas que están aquí na hemeroteca feminista do Consello, que eu pusena por aí, como que quisen recortar uns cachiños por temática, e sabes o que non se ve moi ben, pero agora vos vou lendo como as partes que eu considero que son así máis relevantes. E tamén deixei un par de novas, que estas son da Voz de Galicia, pero bueno, hai tamén de outros medios, non? Entón, que din as actas que pasou en Compostela e que din estas mulleres que entrevistei, que son mulleres pois vinculadas ao movemento feminista desde diferentes organizacións, non? Pois Sari, bueno, Sari é o alcume, ela era Rosario Alabau, que é do Movemento Democrático da Muller, vinculada co Partido Comunista, Nanina Santos, que estaba na AGM, a Asociación Galega da Muller, Ramona Barrio. Bueno, pois o que din as actas e o que recordan elas é que máis ou menos os temas que se trataron en Santiago son os mesmos que se tratan despois nese primeiro Congreso da Federación, que teñen que ver con aborto, divorcio, sexualidade, anticonceptivos e, por suposto, pois que facer ante as eleccións, non, do 79, e claro, que facer coa Constitución. Entón, con respecto a tema, é amnistía para os delitos da muller. Non sei se vos sona isto de delitos da muller, pero, bueno, no Código Penal franquista recollíanse uns delitos específicos para a muller, que eran por amancebamento, por adulterio. Entón, nestes anos hai un consenso moi grande en torno a queremos amnistía para as mulleres que están presas por este tipo de delitos. Tamén había consenso en torno ao divorcio, porque a UCD neste momento estaba planteando unha lei do divorcio ca que, obviamente, non estaban de acordo. E coa Constitución decidiuse que ou non votaban ou votaban en contra, non? Por aquí deixo tamén recollín un par de cartases que teñen que ver coa amnistía, que teñen que ver cunha mani en contra da lei do divorcio. Quisen complementalas con eses testemunhos de Sari, que Sari estivo na cadea en 2 ocasións. A primeira vez foi no 69, sí, en Valencia, era valenciana, e despois no 72 en Coruña. Entón, o que me contaba Sari era que as funcionarias de prisións tiñan un trato moito máis inhumano cas mulleres que estaban presas por este tipo de delitos, que eran consideradas presas comuns, non presas políticas. Por eso, de feito, non houve amnistía para elas. O sea, no 78 elimináronse os delitos da muller do Código Penal, pero non se amnistiaron estas presas. E, de feito, seguiu habendo presas por delitos vinculados co xénero femenino, digamos, moitos anos máis. Pois, ao mellor non por amancebamento, pero por aborto sí, porque a lei do aborto é moi tardía, é dos anos 80, é unha lei que solamente contemplaba o aborto en 3 supostos, polo tanto, seguiu habendo mulleres pois que estiveron na cadea por abortos clandestinos, o feminismo seguiu tendo que organizarse como boamente puido para darlle salida a esa necesidade de interrupción do embarazo dunha forma cada vez máis segura. Bueno, como boamente puido, dixo de verdad, porque en realidad montaron unha rede potentísima que mandaba as mulleres a abortar a Reino Unido, a Portugal, crearon clínicas clandestinas nas que contaban co apoio de personal médico cualificado para que pudera haber abortos seguros, e incluso houve accións directas superpotentes, unha de Vigo no ano 86, que 6 feministas filmaron como facían un aborto clandestino, e publicaron isto nas redes, sí, eu estou no meu século, publicaron nos medios de comunicación dicindo, bueno, estamos practicando abortos, non? E houve un proceso de judicialización na súa contra. Bueno,
pois, por unha parte, temos ese consenso co tema da amnistía, por outra parte, co divorcio, e co da Constitución, que xa dicen que, decídese non votar ou votar en contra. Co tema do divorcio tamén deixei por aí o testemunho de Sari, porque ela di que foi unha das primeiras mulleres en divorciarse, non? E que o puido facer porque xa no 77 foi ante o notario a demostrar, pois para que quedara constancia de que non había convivencia, porque senón a lei do divorcio que había nestes momentos implicaba demostrar que non houbera convivencia por unha serie de anos, non vai a ser que se arrepentiran, non? E moitas mulleres, pois, evidentemente, non podían permitirse non ter esta convivencia. Bueno, eu non quero dicir con isto que con respecto a outros temas non houbera unha loita común, é dicir, o movemento estaba nunha loita polos dereitos dos anticonceptivos, polos dereitos do aborto. O que había era debates internos, o sea, debates ideológicos, non? Que son máis profundos. Por aí ven unha desas divisións ou un deses debates internos, que ten que ver con como nos pensamos a feminidade, como nos pensamos o concepto muller. Deso queda constancia nas actas de Compos, que por aí as pusen, e recollín tamén un traballo que presentou a AGM, a Asociación Galega da Muller, nesas xornadas de Compostela. Bueno, a AGM o que fixo neste traballo foi cuestionarse moito o concepto de feminidade. Claro, hai que entender que este é un momento no que están entrando lecturas de teóricas como Carla Lomzi, Simone de Beauvoir, Kate Millett. Entón, todo isto vaise trasladar aos debates internos de maneira lógica, natural, positiva, diría eu. Que é o que di, por exemplo, quero vos ler un cachiño, porque eu marquei aí en amarelo, pero, bueno, leo vos que é o que decía a AGM por aquí, porque a min pareceme que xa estaban presentando uns argumentos, bueno, a min pareceme que para este momento eran moi rupturistas, non? Decían, a muller, como tal, está definida pola cultura e a civilización masculina. Esta definición é fundamentalmente unha definición en función do sexo, a partir da cal se tiran todas as demais definicións que configuran a chamada feminidade. É fundamental para as mulleres atopar a nosa identidade como individuos e refutar a definición falsa, artificial e imposta na que se apoia a sociedade machista para oprimirnos e explotarnos mellor. Non podemos aceptar que se limite a definición de sexualidade ao terreo das relacións sexuales en sentido estricto, porque isto sería esquecer que absolutamente todos os aspectos da nosa vida están determinados, condicionados, regulados e controlados por esa definición sexista da feminidade. De alguna maneira, o que está facendo a AGM aquí é introducir o que despois se acabou derivando nestes debates que temos agora en torno a xénero, non? En torno a eses argumentos bioloxicistas a hora de definirnos como personas que teñen que ver con un carácter que teñen que ver simplemente cos xenitales, non? Por iso elas decían tamén, non se trata só de pedir anticonceptivos gratis ou de pedir que poidamos divorciarnos ou de pedir que poidamos abortar. Elas o que estaban propoñendo era ir máis alá e preguntarnos, bueno, cal é a esclavitud que hai detrás do matrimonio? Cal é a productividade que hai detrás da maternidade? Cales son as violencias que residen detrás das relacións sexuales heteronormativas? E por aquí veo un pouco a que se chamou corrente do feminismo da diferencia. Por outro lado, temos a corrente do feminismo da igualdade, que o feminismo da igualdade o que propón é solucións prácticas a problemas, a necesidades urxentes, como, por exemplo, embarazos non deseados, abortos clandestinos en condicións insalubles, a necesidade que se poida romper o contrato matrimonial, que, de feito, para moitísimas mulleres está implicando violencias de xénero. Entón, claro, aquí nas xornadas de Compostela hai unha frase que a min chamoume a atención que di como as do MDM non queren falar de aborto porque din que asustan as mulleres. Claro, primeiro hai que ter en conta que as actas que temos de Compos foron recollidas por unha man da AGM que é un pouco a que confronta co MDM. Despois, creo que tamén é importante ver que o MDM é un movimento que ven de vello. Non quero dicir que por eso teñan este pensamento. Este pensamento para min ven que elas empezanse a organizar na clandestinidade do franquismo, vinculadas ao Partido Comunista, e teñen un tipo, o sea, un accionar que é superestratégico, que se trata, por exemplo, de infiltrarse nas asociacións de amas de casa, este tipo de cousas, que desto hai un montón de estudios. Entón, claro, elas vense na necesidade de moldear o discurso para adaptalo pois a unhas mentalidades franquistas, non, maioritariamente. Entón, pois, claro, vendo isto, ten sentido que para as mulleres do MDM falar de temas controvertidos era unha especie de
autosabotaxe, non? O movimento. Bueno, con isto tampouco quero dicir que dentro da corrente do feminismo da diferencia non houbera estes debates, que me acordo moito que na Nina, que ela foi da AGM, decíame, bueno, nós tamén tiñamos a preocupación de como levábamos as cousas á rúa, porque ela decíame que se acordaba moito dunha vez que estaban no Toural repartindo panfletos sobre anticonceptivos e que as correron a escobazos chamando as porcas. Entón, bueno, elas tamén estaban debatindo isto e, de feito, dentro da AGM houbo divisións internas, non? No 78. Pero eu entendo que non foi tanto por este tema da igualdade e da diferencia, senón por este outro debate, estes outros desencontros aos que quero chegar, que teñen que ver co debate de dobre militancia ou independencia. Claro, as xuntanzas do 78, isto foi un dos temas clave. Dobre militancia ou independencia no sentido de, bueno, que facemos? Presentamos candidaturas cos partidos de esquerda, que son patriarcales e son machistas, ou facemos partidos propios, como foi despois que apareceu ese partido feminista de Falcón, no 79, ou incluso, nalgúnas partes, accionamos por fora do sistema e por fora dos partidos políticos, non? Entón, no 78, estáse debatindo todo isto, por aquí trouxen outro cartel. Bueno, eu este cartel entendo que é do ano 77. Entendo que é do 77 porque é da Federación de Organizacións de Feministas do Estado apoiando o Frente Democrático de Esquerdas. Entendo que non pode ser do 78 porque a finales do 78 a Federación disolveuse, que agora vou chegar alá. Entón, no 77 a Federación apoia un Frente Democrático de Esquerdas. No 78 están debatindo que facer. Nas actas de Compos, por exemplo, víase que en Galicia había unha posición mayoritaria de apoiar un Frente Democrático. En Madrid, por exemplo, estaban falando xa de montar un partido feminista, que, como vos dixo, montouse no 79, non? Elas, ainda en Compos, decían non temos capacidade para isto, pero finalmente no 79 montase ese partido feminista. Daquela, bueno, tamén quixen complementar isto cos testemunhos de Rosario, de Sari, e de Ramona Barrio. Ramona, para min, é unha das grandes referentas tamén do feminismo galego nestes anos. Ela, bueno, foi xudicializada nos 80 por dar talleres sobre sexualidade nun instituto de Ribeira, se non estou mal. Pero, bueno, Ramona contábame nunha entrevista que lle fixen que ela ubicaba ese debate da doble militancia xa no ano 76, ou mellor incluso antes, cando elas na universidade empezaron a facer reunións non mixtas e aparecían os homes de esquerda reventándolle as reunións porque non entendían que eles non puderan estar ali, non? Entón, ela ubicaba aí un pouco os inicios dese debate. Rosario, que foi en listas do Partido Comunista no 77, e creo que no 79 tamén, sí. Bueno, pois Rosario contábame, non? Que era un pouco, que elas eran conscientes de que era unha estrategia de adornar as listas, pero que non había unha interiorización deses reclamos. Daquela, claro, coas eleccións do 79 aí ás portas, pois os partidos barrendo pa casa, pero vamos, desde a esquerda e desde a dereita de alguna maneira tamén, non? Porque no 78 Pío Cabanillas propúxolle ás organizacións feministas facer unha reunión en Madrid que chamaron Jornadas de la Condición Femenina, que, bueno, en teoría isto era un pouco para ver cales eran as reivindicacións do movimento feminista, ver cales podemos asumir e demais. Claro, a maioría das organizacións posicionanse en contra, din non imos ir a ningunha reunión antes de que, polo menos, legalicedes todas as organizacións feministas, e claro, que ademais o pano de fondo estaba complicado, non? Era represión policial e judicial, recollín un par de novas. Bueno, eu quería recoller 3, pero confundínme, volvín a poñer a nova das xornadas da condición femenina. Pero, bueno, son novas do que está pasando en Galicia, pero tamén hai casos similares para o resto do Estado. Bueno, as que recollín aquí son do 25 de febreiro do 78 en Compostela houve unha manifestación en contra do proxecto de lei de aborto da UCD e na Nina contábame que as asaltaron uns fachas organizados. Bueno, pois o Goberno Civil da Coruña, lonxe de sancionar os asaltantes, o que fixo foi sancionar as manifestantes por desorden público. Entre outras cousas, porque aparecía por aí pola manifestación unha bandeira republicana. As mulleres do AGM, 6 delas, foron detidas en Pontevedra en marzo
por estar repartindo folletos sobre liberación sexual en Pontevedra. E a outra que quería recoller, a outra nova, que non sei que me pasou aí, era dunhas manis que houve en Vigo a principio de ano, que houve como unha movilización moi forte por unha sentencia dun xuizo por violación dunhas nenas, que reuniu como a 1.500 mulleres, non? Bueno, pois houve uns disturbios importantes por parte da policía. Entón, claro, con este pano de fondo, que ademais eu aquí só estou relatando casos de represión a reivindicacións do feminismo, pero despois a isto habería que sumar toda a violencia de xénero, entre ela a de carácter sexual, que se está dando nas diferentes institucións, o sea, formas de operar da policía a través de violencia sexual, pois todos os casos de violencias que se están dando dentro dos partidos políticos, o que está pasando na xustiza, non, con sentencias como a desta violación, pero con moitísimas máis, que vai increscendo na década seguinte. Entón, bueno, con este pano de fondo e co que Pío Cabanillas invita as organizacións feministas a Madrid, a maioría din que non, e algunhas das que sí aceptan ir foron o MDM, a ADM tamén, a Asociación Democrática da Muller. Entón, claro, para min, personalmente, e a pesar de todas as entrevistas que fixen en torno a isto, é difícil saber que pasou exactamente en Madrid, porque eu entendo que tuvo que haber unha gresca importante, evidentemente, pero creo que tamén houve moito ruido mediático, a verdad, porque as noticias iban un pouco por aí, non? Como grupos independentes fan fracasar as primeiras xornadas da condición femenina, hai por aí unha nova da Voz que di que era imposible o diálogo entre os grupos independentes e as mulleres do MDM. O día seguinte, as mulleres do MDM sacan un comunicado dicindo que non, que poñendo foco na moderadora desas xornadas. Entón, bueno, como resultado, ao final, o que nos atopamos, entre outras cousas, é que a Federación de Organizacións Feministas disólvese unhas semanas despois. Que, bueno, tamén non tardaron en reestructurarse, ademais, non? Pero todo isto fixo que aumentaran moitísimo as tensións que xa había dentro do movimento, e ao ano seguinte, no 79, en Granada, houve unhas xornadas que son superconocidas dentro dos feminismos, porque é cando rompe de maneira visible o feminismo entre independientes e dobre militancia, non? Aí empezanse a configurar xa de outra maneira máis formal estes grupos independentes fronte aos grupos de dobre militancia. En Granada houve como unhas 200 mulleres que se organizaron por fora das mesas de debate, organizaron asambleas por fora, sacaron un comunicado tamén dicindo que elas non estaban pola labor de firmar un cheque en blanco cos partidos obreiros. Pero o de Granada, como vedes, é un pouco a punta do iceberg, non? Todo isto veñase fraguando de antes. E, igualmente, isto non é algo que este pasando só no Estado español. Isto estaba pasando en Italia, estaba pasando en Francia, estaba pasando en Europa en xeral e incluso a nivel internacional, porque se imos ao ano 75 e vemos os encontros de Ciudad de México, encontrámonos con que xa había líneas clarísimas, o sea, establécense como 4 líneas ideológicas, diferentes líneas de como queremos accionar, non? Entón, eu quixen recoller aí tamén así como un pouco reflexión final de todo isto, un testemunho de Sari e un anaquiño dun artigo de Marián Mariño, que é de Redes Feministas e Feminismos en Movemento, que di: rompidas ou non, pelexadas ou non, contraditorias ou non, desde 1975 as feministas fan propostas para establecer relacións entre sí, entre localidades e dentro e fora da Galiza, co obxectivo de se coordinar e levar a termo accións concretas, dar forma a espacios de encontro e intercambio, elaborar campañas comuns e establecer redes de solidariedade. E foi así. Antes puxen o exemplo do aborto, non? De como se construen as redes do aborto. Outro exemplo podería ser o tema das casas de acollida, como casas de acollida informales para mulleres vítimas de violencias de xénero, porque o Estado non era capaz de dar conta de todas as mulleres que había nesta situación. E outro exemplo sería este que traio de Sari, que é das mulleres en política. Ela contábame que o pai das súas fillas tamén era político, da súa mesma línea ideolóxica, pero os problemas da rapaza, da filla que tiñan, papábos ela.
Entón, ela decíame, eu cheguei a onde puiden chegar gracias ás miñas amigas. Entón, creo que tamén é importante ver como as redes de apoio e as redes de cuidado veñen de mulleres que a veces pois non teñen a mesma línea ideolóxica que nós ou non militan activamente nos feminismos, pero igual esa é a rede que construímos para chegar onde estamos. E tamén recordo moito unha frase que me dixo Nanina Santos, que me decía, cando algo se expande moito, tamén se dinamita, e non é necesariamente malo. E, efectivamente, eu creo que todo isto foi positivo, e estes debates permitironnos chegar a onde estamos hoxe. Para min, o mensaje é outro, o mensaje que eu quería traer hoxe aquí é outro. É que temos que ser cuidadosas e estar sempre atentas a esa instrumentalización que se fai desde todas as élites de poder dos nosos reclamos, dos movementos que o poder non pode combatir. Entón, para cerrar, quixen recopilar unha frase ou un parrafiño que saquei da revista Area, que é do movimento feminista nacionalista galego. Xa é dos 80, elas a finales dos 80 estaban, bueno, é dun número no que fan un pouco retrospectiva, non, dos últimos anos dos feminismos. E elas decían que, ao longo da historia da humanidade, os sistemas que ostentan o poder optaron sempre por tentar asimilar as loitas que supuñan unha grave discordancia coa súa estrutura e que o pobo asumía como propias, como única solución posible aos conflitos. Deste xeito, estiveron sempre dispostos a facer pequenas concesións antes que perdelo todo. E con esta declaración de intencións, pois eu pecho. Creo que por aí temos uns 10 minutos para debatir, ou non sei se ir para o final. Bueno. Gracias. Moitas grazas, Enia. Gracias. Bueno, Paulo? Sí. Que tens que estar ali? Sí, casi preferiría. Bueno, boa tarde a todos. En primeiro lugar, agradecer, por suposto, a invitación de poder estar aquí e compartir con todos vos os que son os resultados pois, da miña investigación de mestrado acerca das orixes do que poderíamos considerar como a cultura política do regionalismo conservador e centrista. Explicarei, en fin, agora que poderíamos entender por esta cultura política. Iba a falar de bastantes cousas, vou ter que reducir certas ideas para ir ao esencial. En calquera caso, tres premisas que xustificarían a relevancia deste tema de estudo. En primeiro lugar, que o paso dun Estado unitario ao Estado das autonomías, dentro da complexidade de toda esta transición, dura case unha década, supón un forte cambio institucional. Dentro deste cambio institucional, falaríamos que dentro do propio caso galego hai unha serie de partidos que hexemonizan o proceso e tamén as institucións do este autogoberno galego. Falaríamos, comezando polo UCD, posteriormente Alianza Popular e mesmo outros partidos como Coalición Galega, durante os anos 80. E, en terceiro lugar, que, en certa medida, esta hexemonía contribúe ao bloqueo dun potencial nacionalismo galego conservador ou moderado que, se nos fiamos pola comparación con outros territorios da península, caso de Cataluña ou de Euskadi, pois podería ter xurdido con moita maior forza. Entonces, vamos a entender, o obxectivo é este, entender a regionalización dunha dereita española que provén en boa medida unha serie de actores que proveñen da ditadura e como pasan dende un nacionalismo español regionalizado a un movimento regionalista político propiamente dito. As preguntas fundamentales serían como, por qué e que intensidades se manexarían neste proceso. Por lo tanto, vamos a ofrecer unha breve panorámica. En canto ao estado da cuestión, pois, bueno, simplemente comentar que nos últimos 30 anos, sobre todo, se fixo un traballo de considerar como hai unhas identidades regionais que
sen ser identidades nacionais, é dicir, non se lles recoñece un carácter soberán, non son titulares de soberanía, existen e mesmo poden ser complementarias de procesos de nacionalización máis amplos. Cal sería a xustificación de comezar este estudo, asemade, para o caso concreto de Galicia? Pois ben, porque considero que sería importante servirnos de toda unha serie de ferramentas que ata agora non se empregaran de xeito sistemático nin unificado. Por exemplo, o concepto de cultura política aplicado a este movimento político. Creo que é un concepto útil, sobre todo como se vai originando toda unha cultura política durante este período. Despois, dotarnos de algunhas ferramentas estaxiolóxicas da propiamente historia dos partidos, entender que traslación teñen o campo do regionalismo, é dicir, como se adapta este feito regional ás estruturas do partido, tanto no plano formal como efectivo, organizativamente. Ademais, considerar o peso das institucións dende unha perspectiva casi neoinstitucional, é dicir, as institucións importan, e máis aínda cando todos estes partidos moldean e son parte destas institucións que, en certo modo, son relevantes non só como espazo onde os actores se moven, senón tamén como un factor que modifica a acción dos actores. Tamén valorar a incidencia das estruturas de oportunidade durante este proceso e despois tamén considerei que ata agora houbera unha especie de valeiros que ata agora non se estudaran o suficiente. Por unha banda, a Academia Galega de Xurisprudencia e Legislación, un organismo que comentarei máis tarde que ten certa relevancia durante este proceso, máis as consecuencias políticas do que poderíamos considerar como o mito do atraso. Dúas definicións moi breves, creo que vamos a entender mellor o que sería esta contribución. Por unha banda, a rexión, que sería esta esfera de identificación a medio camiño entre a nación, que sería titular de soberanía, é aquela esfera, digamos, da vida máis próxima, o local, por así decirlo. Por lo tanto, que sería o regionalismo? Pois aquela narrativa que sostiría que un determinado territorio sería unha rexión. Podemos opoñer dous tipos, por así decirlo, de regionalismos. O nacionalismo regionalizado e o movimento regionalista propiamente dito. O movimento regionalista considera que a rexión debe estar reflexada nunhas institucións políticas ou administrativas que se adecúen ao espazo desa rexión. E, polo demais, comentar que as fontes que empreguei, sobre todo 4 fondos, o Fondo Persoal de Manuel Iglesias Corral, no Arquivo Histórico Municipal da Coruña, un dos membros da UCD máis relevantes, tamén outro UCD sería José Luis Meilán Gil, no Arquivo Xeral da Universidade de Navarra, tamén o de Antonio Rosón Pérez, un UCD da provincia lucense, os anteriores serían da Coruña, e no seu arquivo privado. E o Fondo Miguel Gutiérrez, que é o que nos convoca aquí, a razón que nos convoca aquí a todos, que é un conxunto de propaganda, como xa se explicou, e que, sobre todo, a min me serve para ver como os contidos regionalistas se trasladan ás campañas electorais. Vamos a falar dunha serie de precedentes moi brevemente. Habería, xa no primeiro franquismo, toda unha serie de sectores que, dende o falanxismo e o tradicionalismo, van enarborar a bandeira da variedade orgánica da nación española. É dicir, van considerar que España está composta por diversas rexións. Conceptos chave neste sentido serían a unidade de destino, de influencias orteguianas ou mesmo a reivindicación dos foros. Estes sectores terían mesmo elos con antigos nacionalistas galeuzcanos que, especialmente representativos no caso galego, sería o grupo Galaxia. Todos estes actores pasarían un determinado momento polas limitacións que impoñía o réxime dictatorial a tamén buscar acubillo dentro da bandeira da rexión, a falta de un mellor concepto, por así decirlo. Un exemplo, o mellor exemplo que creo que hai neste sentido, sería o de Antonio Rosón, como vos comentaba, un falanxista, mesmo chegaría a ser presidente da Deputación lucense entre 1950 e 1952, e que xa nos primeiros 40 reivindicaría o concepto da unidade na variedade para reivindicar
que para a rexión galega debía de haber un réxime xurídico especial que se amoldase, según el consideraba, as especificidades do rural galego. Unha traxectoria semellante, polo demás, pola súa participación dentro das estruturas sindicais do réxime, a de Eulogio Gómez Franqueira, outro personaxe que posteriormente chegaría a ser un protagonista moi importante do regionalismo conservador galego. Neste momento, iso sí, podemos falar, como ben dicía ao comezo, dun nacionalismo español regionalizado, mas non dun regionalismo político. Ao sumo, como vos comentaba, se podía reivindicar un tratamento xurídico diferencial, pero non ningún tipo de estrutura administrativa ou política, con capacidade de decisión real, que reflectise ese feito regional. Agora ben, a ditadura dura 40 anos e hai transformacións neste sentido. Nos anos 50 e 60, cun novo contexto de aceleración económica, vai xurdir toda unha serie de actores que van propugnar o que se podería coñecer como un neorregionalismo funcional, ou mesmo tecnocrático, que vai recoñecer a necesidade e mesmo utilidade de fórmulas de descentralización, podemos falar tamén de desconcentración, de puro carácter administrativo, tomando como base as rexións que non tiñan por que estar definidas baixo un criterio histórico, por exemplo, Galicia, Navarra, Castela, senón mediante criterios funcionais, mediante criterios de eficacia ben administrativa, económica, etc. Habería dúas influencias clave neste sentido. Por unha banda, as novas teorías do desenvolvemento, falaríamos de autores internacionais como Gunnar Myrdal ou Kaldor, e mesmo os referentes comparados da planificación económica, é dicir, toda unha serie de países que protagonizarán reformas administrativas que precisamente se caracterizarán por estas iniciativas de descentralización administrativa. Menciono o caso de Italia, paradigmático e pola politicoloxía considerado como un estado regional por definición, Francia, incluso, Reino Unido, inda que moito posteriormente, etc. Poderíamos dar máis exemplos. E como comentaba, nun novo contexto de aceleración económica, pero que para estes actores non estaba sendo un desenvolvemento que afectase por igual a todas as rexións ou provincias españolas. É así que había unha forte conciencia dunhas desigualdades económicas territoriais que se consideraba debían corrixirse, e mesmo algúns destes protagonistas do regionalismo funcional chegan a empregar conceptos como vertebrar a nación, é dicir, darlle un desenvolvemento máis coherente ao conxunto nacional. Dentro dos polos do desenvolvemento interior en Galicia deste regionalismo funcional podemos falar de varios sectores. Por unha banda, a Revista de Economía de Galicia, aquí vanse unir sectores do nacionalismo galego propiamente dito, do Grupo Galaxia, Xaime Isla Couto, o propio Xosé Manuel Beiras e tamén Antonio Rosón. Teríamos dentro das estruturas técnicas da presidencia do goberno, xunto a Carrero Blanco, mesmo un protagonista como José Luis Meilán Gil, que sería un fervoroso defensor da descentralización administrativa e tería un importante papel dentro dos plans de planificación económica do franquismo, e Laureano López Rodó, do que sería Meilán un discípulo. A ambos os une a influencia dun xurista alemán, Ernst Forsthoff, que vería a formular que o dereito podía ser unha ferramenta para o desenvolvemento económico e, ademais, consideraban o Estado como un facilitador de servizos á cidadanía, a que se entendía que se debía mellorar o seu benestar. Outros exemplos máis menores sería o de Perfecto Llebra, tamén nunha liña semellante a este regionalismo funcional, que na capital compostelana faría unha certa recuperación de regionalistas do período, do fin do XIX como Alfredo Brañas, adaptando algúns dos seus postulados mesmos a estes do regionalismo funcional, de eficacia técnica, por así decirlo.
Despois, outros individuos estarían próximos a este regionalismo funcional, sería o caso de Manuel Fraga, pero en ningún caso eu podería considerar como un regionalista tecnocrático. En Manuel Fraga tamén se unan unha serie de elementos folclóricos, identitarios, o que el consideraría como as particularidades ás que este tipo de medidas de descentralización administrativa tamén podía dar unha resposta efectiva. E despois, Otero Novas sírveme dentro do seu círculo lucense da ACNP como exemplo daqueles que, máis na onda do socialcristianismo, se vían influídos por ese principio da subsidiariedade que viría a reivindicar que aquilo que poden facer os entes inferiores non o fagan os superiores, neste caso o goberno central, por poñer un exemplo moi burdo. A Academia Galega de Xurisprudencia e Legislación que vos comentaba xorde no 1967 e vai dar a cubillo a moitos destes regionalistas que vimos comentando. Vai organizar mesmo no 1972 o primeiro Congreso de Dereito Galego no que se fai unha conexión coa compilación do dereito foral, entendido como un apéndice ao dereito civil, que daría pé ao recoñecemento de toda esta diversidade regional en España. A institución ten un carácter fundamentalmente corporativo, abogados e xuristas, e sería fundada por Manuel Iglesias Corral. Dentro do Congreso vai ser unha gran pluralidade de tendencias, dende o tradicionalismo ao nacionalismo galego, está mesmo Beiras nese Congreso, pasando polo regionalismo funcional ou aqueles que poderíamos ubicar máis ben no regionalismo conservador, por así decir. Antes do propio proceso de descentralización da transición, o propiamente democrático, hai dous intentos de descentralización administrativa en Cataluña e Euskadi, durante 1975 e 1976, aproximadamente. Baixo un paraugas dunha reforma administrativa do réxime que daría pé, que facilitaría a creación de mancomunidades de provincias. Fundamentalmente vai afectar a Cataluña e Euskadi, vai estar protagonizada por sectores do réxime que, nun determinado momento, van considerar que era inevitable algún tipo de medida para dar satisfacción a múltiples reivindicacións tanto políticas da oposición como da sociedade civil. En calquera caso, como repercute en Galicia? Pois, por unha banda, xerando expectativas e demandas dun trato semellante, pero tamén a vontade de non quedar atrás frente a estes dous territorios que se considerarían como avantaxados ou na vanguarda dun proceso, do que non querían quedar excluídos. Neste caso, os procuradores galegos do Grupo Parlamentario Independente, nas propias Cortes franquistas, Meilán Pérez Puga e Fernández Calviño, van dirixir ao presidente das Cortes un escrito demandando este trato semellante ou de algún tipo de fórmula de preautonomía, de descentralización administrativa. E é moi interesante porque xa neste momento se fai unha referencia velada, pero unha referencia implícita á legitimidade do Estatuto de 1936. En calquera caso, de cara á preparación das eleccións xerais do 77, cando estas xa son un feito previsible, vai haber toda unha serie de preparación orgánica de partidos e mesmo de listas. Dentro do que sería a coalición da UCD, vai haber diferentes sectores que se van caracterizar precisamente por facer bandeira deste regionalismo. O Partido Galego Independente de Meilán, que xa vimos comentando ata agora, vai intentar incluso ser o partido que englobe a representación de Galicia dentro da UCD, por así decir. Non o vai conseguir. Por qué? Porque hai toda unha serie de sectores dentro da provincia de Lugo, Ourense e Pontevedra que non van ceder nin querer colaborar con él. Un destes será a Acción Política Ourensá, liderada por Euloxio Gómez Franqueira, que posteriormente pasará a ser o Partido Popular de Ourense baixo as siglas do Partido Popular de Areiza e Cabanillas. Tamén poderíamos falar de toda unha serie de independentes por Pontevedra, Víctor Moro, José Rivas Fontán, que tampouco van querer sumarse ao Partido Galego Independente. E, doutra banda, tamén Rosón vai xerar a súa propia agrupación electoral independente, máis ben unha lista de independentes.
que formará parte da OCDE. Por tanto, partimos de que, pese que hai toda unha serie de sectores que son, en principio, regionalistas dentro do OCDE, non hai unha estructura que os una, senón que van divididos, esfarelados, case por provincias. Non hai un organismo que permita xerar un consenso, salvo a propia intermediación coa Dirección Central da OCDE. Doutra banda, Alianza Popular, dentro desta organización liderada por Fraga, a que se sumarían outros 6 exministros franquistas, dentro desta a representación galega, por así dicirlo, a súa implantación en Galicia non é igualitaria, hai unha serie de organizacións que son moito máis relevantes que outras. Por unha banda, a Reforma Democrática liderada polo propio Fraga, máis a Unión Democrática Española de Silva Muñoz e Alfonso Osorio, de que posteriormente Alfonso Osorio se pasase a OCDE. Fraga realmente, pese a que nestes momentos só vai abogar por unha descentralización administrativa, mentres que os membros da OCDE van crecentemente apostar por unha descentralización de carácter máis político, permitindo a propia decisión política, a representación da cidadanía en organismos con capacidade, por exemplo, de legislar, vai reunir o propio Fraga a unha serie de individuos que posteriormente facilitarán tamén o paso a unha posición máis ben autonomista. Despois habería outra serie de partidos menores, como o Partido Demócrata Galego, que, como recibiron un resultado tan malo, creo que o Partido Demócrata Galego non pasaba de 4.000 votos no 77, en fin, perden toda a relevancia, pero tamén comparten algúns destes postulados. Algúns apuntes de cara, digamos, a estas eleccións. En Galicia, e isto coñecémolo polas enquisas do Centro de Investigacións Sociolóxicas neste momento, hai a presencia dunha identidade mesoterritorial, unha identidade galega, moi marcada, e hai un apoio social maioritario á descentralización. Con todo, ollo, porque non considero que sexa esta a clivaxe territorial, a que sexa o factor de movilización máis importante dentro do electorado. Así mesmo, hai un grande peso desta percepción dentro da sociedade dunha serie de desigualdades socioeconómicas a nivel territorial. Para a sociedade galega habería territorios como Cataluña e Euskadi que se terían visto máis beneficiados desde o punto de vista económico, por exemplo. Entonces, non só nesta identidade regional podemos considerar aspectos histórico-culturais, como cando se fala, por exemplo, de Galicia como unha nación cultural, creo que non abarca todo este tipo de elementos máis ben socioeconómicos. Todo isto podría estar de alguma maneira englobado dentro do mito do atraso, é dicir, estas desigualdades serían o que farían de Galicia como un territorio atrasado. Concepto, eso sí, que tería unha xenealoxía complexa, non é exclusivo ni moito menos deste regionalismo, e que podemos encontrar mesmo en autores como Beiras, que sería máis ben do nacionalismo galego marxista revolucionario. Ben, poño como exemplo unha destas táboas que prepara o CIS, digamos, como resultado destas enquisas, e, como podedes ver, entre o 79 e o 76, a característica de economía pouco desarrollada ocupa un 33%, de un 33% a un 45% da xente que responde. Cal serían as características que máis caracterizan a Galicia. Traio tamén estes exemplos de propaganda para que poidades comprobar que realmente os contidos regionalistas, as mensaxes regionalistas, aquelo que formaría parte dentro dunha clivaxe territorial, é dicir, Galicia fronte ao resto de territorios ou fronte ao goberno central, non ocupa un punto central. Decíamos ao comezo das ponencias, a violencia é un dos aspectos centrales deste proceso. Pois ben, precisamente son unha das ideas que eu detecto dentro da propaganda en Galicia que xogan un contido máis relevante. Por exemplo, la vía segura a la democracia, como podedes ver aí. Despois, eso sí, son menores os casos de propaganda, de cartaces, onde mensaxes como a nosa tarefa galega, unha terra, unha fala, unha cultura que xoguen un papel preponderante.
De feito, ese cartaz, se non me confundo, está editado propiamente en Galicia. Outros cartaces, por así dicirlo, non tenían nin por que ser editados a Galicia nin adaptados ás mensaxes propiamente galegas. No 79, pois un pouquiño o mesmo tipo de mensaxes, o contido regionalista sería un ítem máis dentro dun conxunto de aspectos a considerar. No caso de AP, sí que hai uns certos guiños, por así dicirlo, recursos ao bilingüismo de xeito puntual, hai mensaxes que se adaptan ao contexto galego, pero non necesariamente para transmitir referencias regionalistas. Aquí, por exemplo, España é o único importante, é máis ou menos clarividente neste sentido. O mesmo, cando a AP pase a formar parte de Coalición Democrática, non se detecta ningún tipo de mensaxe regionalista que ocupe un centro, por así dicirlo, da axenda. De resultado das eleccións do 77, veremos que dáse unha victoria clarísima da UCD, tanto por número de votos como de escanos, que vai pasar a dominar o proceso autonómico galego. Vai darse, após as eleccións, máis ou menos, unha adaptación dos discursos e das estrategias dentro do UCD, como comentaba previamente, cara un autonomismo. De todos os xeitos, non é un autonomismo compartido por todos os actores do UCD, senón que hai moitos matices. Polo medio, mesmo vai haber voces minoritarias, moi minoritarias, que aposten polo federalismo ou que formulen como un potencial cara ao futuro. En AP, como comentaba, o horizonte segue a ser o da descentralización administrativa, polo momento. Hai toda unha serie de influencias neste sentido. Podríamos falar do informe Kilbrandon no Reino Unido de 1972, influenciaría moito a Maitland Hill. Este informe viña a propugnar a devolución, que tería que tardarse ata os anos 90 para que chegase a ser efectiva, dentro do que serían os territorios históricos do Reino Unido. Pero tamén hai toda unha serie de referentes que, chegando a resultados máis ou menos semellantes, ou da descentralización ou política ou do autonomismo, establecen matices e diferencian as diferentes propostas. Galaxia, o grupo Galaxia, por exemplo, tería unha certa influencia no ideario de Rosón, pero tamén outros referentes comparados. É moi habitual a influencia do dereito constitucional italiano a hora de formular a descentralización en España, e mesmo históricos. A Segunda República, o modelo que plantea de descentralización, vai ter influencia no propio modelo de descentralización español e no propio Maitland Hill, que veño a comentar ao longo ao todo este longo. Por exemplo, baixo o principio de libre disposición, é dicir, non hai uns territorios prefigurados, senón que a unión de diferentes provincias dá lugar ás entidades nas que se descentraliza o sistema. O conxunto de parlamentarios que saen das eleccións do 77 galegos van conformar un organismo paralegal que será a Asamblea de Parlamentarios de Galicia. Esta asamblea vaise plantear unhas negociacións co goberno central, igual que en todo o resto de territorios en España, máis ou menos, no que van negociar as condicións dun réxime preautonómico. Van ser unhas negociacións moi complexas e tendentes á improvisación. Prima, ademais, nelas o carácter bilateral, é dicir, o esta asamblea fronte ao goberno central e non tanto un multilateral, por exemplo, certa coordinación das asambleas entre sí frente ao propio goberno ou un criterio unificado, por así decirlo. Toda esta movilización política, de elites políticas, vai estar acompañada tamén de movilizacións na rúa. Podemos falar das manifestacións do 4 de Nadal en 1977 en todas as cidades galegas, onde vai reinar, por así dicirlo, un consenso entre todas as forzas políticas para, polo menos as que tiñan representación parlamentaria, para pular por este réxime preautonómico. Fronte a un 4 de Nadal posterior, no que vai haber outra vez movilizacións, cun nivel de afluencia inferior, no que se vai intentar loitar cada que vai ser a evolución deste proceso de descentralización en Galicia, porque a UCD, baixo a súa hexemonía, vai marcar unha evolución do proceso que non vai gustar, digamos, a todas estas forzas.
tamén habería que considerar que unha menor afluencia por o que se ten chamado, a falta de un maior nome, como desencantamento, unha menor movilización política ante a evolución do proceso de transición en xeral. Bueno, en canto á Xunta Preautonómica, que se vai instituir finalmente ao longo do 78, dominada fundamentalmente polo UCD, vaise intentar que as forzas do galeguismo histórico, do nacionalismo galego, teñan representación aí. Vai ser un conflito onde a hexemonía do UCD se confronte co autóritas, por así decirlo, galeguista. Vai haber toda unha serie de iniciativas, toda unha serie de repertorios de símbolos protagonizados por Rosón, que vai ser o presidente da primeira Xunta de Galicia, pero que non vai haber un consenso dentro do UCD en torno a eles. Un organismo, polo demás, que acusa unha gran debilidade fronte ao goberno e mesmo non vai haber un consenso dentro do UCD de cara a que evolución se lle pode dar. Amosarvos aquí simplemente un resumo de cales son os diferentes puntos da xeografía galega onde se efectúan estes disensos tanto dentro do UCD galega fronte ao goberno central tamén do UCD. En canto ao encaixe de Galicia dentro deste sistema de descentralización, vaise lle dar un tratamento, digamos, para que teña unha entrada expedita a autonomía mediante a disposición transitoria segunda, que sería a propia daqueles que xa refendaran no pasado estatutos de autonomía, referíndose, por suposto, aos da Segunda República. En calquera caso, na tramitación en Cortes, ao goberno do UCD, como comentaba, vai impoñer uns cambios moi substanciais. O fundamental será que se vai a impoñer o dereito estatal por riba do dereito autonómico, é dicir, o dereito do propio Estatuto de Autonomía. E vai haber unha serie de regulación de competencias que interpretouse naquel momento como tendentes a reducir as competencias do Estatuto de Autonomía. Polo tanto, non vaise romper o consenso que había previamente na Asamblea de Parlamentarios e o Estatuto vai ser só aprobado cos votos favoráveis dos parlamentarios galegos do OCDE. En torno a isto, como decían, no 4 de Nadal de 1979 vaise formular toda unha serie de movilizacións sociais, políticas, etc., e mesmo desta inteligencia galeguista a través de colectivos como Realidade Galega. No caso de Alianza Popular, sí que comeza a moldearse un pouco o seu discurso, sobre todo de cara a aproveitar as contradicións da propia OCDE, pero vai ser un dobre discurso, porque tanto se critica a xestión das expectativas coas preautonomías por parte do goberno do OCDE, como a rebaixa das competencias que se entende se está a efectuar en Galicia. Eso sí, a regionalización orgánica da formación en Galicia xa tuvera lugar en 1978, cun comité regional que, pola contra en UCD, non se vai efectuar até 1980 e, en parte, como resposta a toda esta controversia, de cara a dar unha resposta, digamos, máis coherente e organizada dentro da propia UCD de Galicia. A Xunta de Quiroga, protagonizada por un UCD, digamos, do sector ourensán, vaise situar a carón do goberno e vaise dar unha forte tensión interna dentro do UCD galega, aqueles que están, digamos, máis tendentes a seguir a liña do goberno e aqueles que queren seguir unha liña propiamente galega. Pero, pese que hai un risco de ruptura, non se chega a consumar en ningún momento. Posteriormente, gustaríame dar unha explicación de por que isto non se produce. Cada vez máis, dentro da Alianza Popular de Galicia, vai haber unha maior proactividade, sobre todo ca influencia dun, en principio, cadro técnico que irá asumindo cada vez máis maiores responsabilidades políticas, que é Xosé Luís Barreiro Rivas. Vaise propoñer nese momento unha proposta de pacto de interpretación entre as distintas forzas galegas para reformar ex post este estatuto que, en principio, non sería o desexável para moitas destas forzas. En calquera caso, isto vaise solucionar cunha solución transaccional, o do Pacto do Hostal, en 1980, que dará pé, posteriormente, unha vez xa aprobado ese Estatuto de Autonomía, ao referendo de autonomía. Tanto a Alianza Popular de Galicia como a UCD Galega van a apoiar este Estatuto, van a apoiar o sí, non obstante, tense valorado que a súa implicación real na campaña do Estatuto non foi
de todo proactiva, máis ben ao contrario. Así ben, aprobado o estatuto, había que constituir un novo Parlamento, para o cal había que celebrar as primeiras eleccións autonómicas. Estas terán lugar en 1981, e na UCD de Galicia, pese a crear este organismo da UCD galega, é dicir, un comité regional, non vai haber en ningún caso un consenso entre algo, en principio, o prerequisito para facer unha campaña coherente, que sería a da candidatura que se debía defender para o da presidencia da Xunta. Vais intentar, por parte de Cabanillas, Rosón e Sancho Roz, a candidatura de Suárez Núñez, o rector da Universidade de Santiago naquel momento, para incluir a toda unha serie de sectores que proviñan do galeguismo histórico. Vaise frustrar por diferentes motivos, sobre todo porque Meilán naquel momento era máis tendente a un pacto con a Alianza Popular de Galicia, mentres que Franqueira, en fin, era tendente a defender os seus intereses privativos, por así decirlo. Entón, no campo da Alianza Popular de Galicia, a organización vai ser, pola contra, moito máis coherente. Por qué? Porque Xosé Luís Barreiro Rivas vai se encargar dun deseño de campaña cunha propaganda moito máis moderna, da que vamos a comparar agora fronte ao da UCD, un comité electoral regional que asume a capacidade, digamos, de mando da campaña fronte aos candidatos que asumirían un segundo plano, e, ademais, a propia estrategia que viña intentando practicar a propia UCD de incluir a membros do galeguismo histórico vai servir máis, digámoslo así, a Alianza Popular de Galicia, que vai incluir a Xerando Fernández Albor como primeiro presidente, bueno, como seu candidato á Xunta, que proviña do Partido Popular Galego e de Realidade Galega, é dicir, un demócrata cristián dentro do que sería o Grupo Galaxia e todas as organizacións que orbitarían alrededor deses sectores. Entón, podemos decir que neste momento xa a Alianza Popular está cada vez máis próxima a unha postura autonomista de recoñecemento de descentralización política en favor de Galicia, exclusiva deste territorio, porque noutros territorios da xeografía española non se vai dar aínda este paso, pero que ten un carácter fundamentalmente oportunista. Primeiro, porque se están aproveitando as tradicións propias da UCD, hai un cálculo, entenderíase, electoral, e tamén porque o liderado de Fraga, por exemplo, comeza, podemos supoñer, a entender a nova esfera de competición electoral a nivel regional galego como útil na súa competición a nivel estatal fronte ao goberno central. Vemos, por exemplo, un cartaz de propaganda da Alianza Popular de Galicia onde se mesturan os contidos, digamos, deste regionalismo funcional, o da modernización de Galicia, e tamén deses particularismos que se resumen con a Alianza Popular de Galicia entiende la morriña, pero tiene soluciones, é dicir, particularismos sí, pero o atraso resolvese con modernidade. Tamén outras mensaxes que naquel momento resultarían, digamos, sorprendentes con respecto á trayectoria breve da Alianza Popular, como galegos como a ti. Pola contra, UCD de Galicia vai manexar unhas mensaxes moito menos proactivas. UCD te defiende mejor, defiende lo tuyo, voto UCD, de cara a un sector de Galicia, o pequeno propietario rural, que realmente sería o único no que conseguiría afianzar o seu voto, por así decir. Os resultados das eleccións vai persistir a hexemonía destas dúas forzas do regionalismo conservador, pero vai haber un transvase en favor de Alianza Popular, que non vai conseguir, en calquera caso, a súa maioría. Entón, a UCD, podemos decir, persiste bastante ben no que serían conservar toda unha serie de votos. Vaise constituir un novo goberno autonómico, liderado por Xerando Fernández Albor, liderado pola Alianza Popular de Galicia, co apoio da UCD de Galicia, e tamén dos independentes galeguistas que concorreran nas filas do Partido Socialista. Pero non vai haber unha coalición de goberno que era o que pretendía Manuel Fraga. Nas negociacións con Calvo Sotelo non vai fructificar. Entón, ante a propia disolución posterior da UCD en febreiro de 1983, bueno, xa incluso antes,
a UCD de Galicia vaise empezar a dividir en toda unha serie de sectores que, ante a súa previsible disolución, van buscar a cubillo en diferentes opcións políticas. Por unha banda, estaría os sectores que conformarían o que sería a futura coalición galega a mediados de 1983. Aí xuntaríanse os centristas de Ourense, liderados por Franqueira, o Partido Galeguista e a Converxencia de Independentes de Galicia, que tiña presencia tanto en Pontevedra como en Lugo, se non recordo. Tamén os seguirodes de Sancho Roz, tamén por parte de Pontevedra. Polo que respecta á Alianza Popular de Galicia, vaise ver nutrida por algúns destes actores da UCD de Galicia. Portomeñe, Carlos Mella e Xavier Suárez Vence van incluso conseguir carteiras dentro do goberno regional de Xerardo Fernández Albor. E outros que tamén chegarán, por así dicilo, a sumarse á Alianza Popular de Galicia, pero por un camiño intermedio, que sería o Partido Demócrata Popular de Óscar Alzaga, onde podemos ver a Enrique Marfani ou Otero Novas. Pois ben, como explicar que, pese a todos estes conflitos internos dentro da propia UCD de Galicia, mesmo frente ao goberno central, como é que non se formulase previamente unha opción de partido regionalista pero subestatal, previamente? Considero que o fin da dependencia con respecto ao goberno central e máis a propia experiencia dos cadros da UCD e tamén o referente deses nacionalismos subestatais, aquelas forzas, digamos, dun nacionalismo moderado ou conservador, pode ser Convergents ou o PNV, van a estimular o que sería un partido propiamente regional. Yo paso tamén, en algúns casos, a retórica dun nacionalismo galego moderado, por parte, como digo, de algúns sectores desta UCD. Poño exemplo de Rosón, que diría en febreiro de 1983, falta unha especie de cemento metafísico que só se poderá lograr se Galicia conta con forzas políticas de seu, autónomas que asuman, sin inxerencias a ellas, a defensa dos seus intereses materiais e culturais. Xa para rematar, algunhas conclusións. Vamos a ver que todos estes actores van protagonizar o que poderíamos considerar como un regionalismo proactivo e non só reactivo. Hai unha coherencia ao longo deste período dende os seus precedentes ante a súa reformulación como un regionalismo propiamente autonomista. Hai unha certa coherencia, por así dicirlo. Non é simplemente unha reacción tanto fronte a un nacionalismo galego autóctono, por así dicirlo, como fronte a outros nacionalismos subestatais noutras partes da xeografía española. Dinámicas que afectarían máis ben a outros territorios. Así mesmo, os fortes conflitos internos explican, como digo, e só en parte, a evolución destas forzas, así como estas dependencias que para min terían orixe en parte tamén nas dinámicas da captación do voto e destes dinámicas tamén de intercambio de favores e recursos a nivel de goberno central, porque continúan a existir as estruturas provinciais, etc. Daríase aquí, tamén, protagonizarían estes sectores, unha retórica do agravio comparativo. Unha retórica do agravio comparativo fronte ao goberno central. É dicir, que se entendería que Galicia sería igual de diferente que Cataluña ou Euskadi. Como decía, hai un apoio social maioritario á descentralización, pero non unha movilización espontánea. Creo que estes partidos, ademais, sobre todo a UCD, é capaz de mobilizar a certa parte do electorado en algúns determinados momentos en torno á bandeira da descentralización. Podemos aceptar tamén a idea de que, por parte de algúns, sí que hai unha adaptación, diríamos, exclusivamente oportunista, como unha estrategia de continuidade, pero tamén, como dicía, de oposición frente ao goberno central. Pensemos que a descentralización, as novas estruturas de autogoberno presentan unha nova esfera de competición útil. E diría que o último factor que me gustaría salientar sería o da difusión social, e mesmo entre estas elites, da conciencia dun atraso, un marcador identitario pouco analizado nas súas consecuencias políticas e que afectaría as posibilidades, estimularía este regionalismo conservador, diría eu, pero non un nacionalismo conservador propiamente galego. E polo demais, moitas gracias pola súa atención.
a palabra entón a Sergio. No, non te preocupes, teño botella, graciñas. Bueno, vamos a ver. Perfecto. Bueno, boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, antes de comezar a miña brevísima exposición, seguindo as indicacións do profesor Grandío, agradecer ao Grupo Hispona do que formo parte por me convidar, ao profesor Grandío, ao profesor Seixas por contar comigo para falar hoxe un pouco, sobre todo voume centrar moito nas estrategias do nacionalismo galego no período que vimos falando, anos 73 e 77, e vamos a contextualizalo todo o breve que se pode. Como sabedes, as conclusións, bueno, como sabedes, presupoño que sabedes, as conclusións que tirei neste traballo son froito dun proceso de investigación sobre o pensamento político de Ramón Piñeiro e a Xeración Galaxia e os contrastes ideolóxicos na folla de ruta política do que se deben chamar a Xeración Galaxia e o froito da súa estrategia política e o que algúns historiadores e politólogos recoñecen como novo nacionalismo marxista, non? O que acabaría dando lugar a UPG e o Partido Socialista Galego. Moi brevemente, para contextualizar a figura de Piñeiro, podemos concluir que cando falamos de Ramón Piñeiro estamos a falar dunha figura protagonista na historia política e na historia xeral deste país, de Galicia, durante todo o século XX. Sin lugar a dúbidas, dende un ollar nacionalista, pero incluso dende un ollar político en xeral, transideolóxico, poderíamos dicir, a figura de Piñeiro adopta un protagonismo que vai para alén da figura do propio personaxe. Piñeiro non só protagoniza estasiolóxicamente a vida do país, non a protagoniza só dende a perspectiva institucional, senón que o propio concepto de piñeirismo transcende con moito a propia figura do personaxe. En torno a él tense construído unha serie de mitos, unha serie de categorías políticas de exclusión, e unha serie de confrontos que teñen vertebrado a historia política do galeguismo en sentido máis amplo. Eu penso que a miña ponencia é perfecta continuadora da ponencia do compañeiro Paulo, porque vamos a ver que os dous mundos, non? A Galicia políticamente concienciada da cuestión nacional e a Galicia políticamente non concienciada da cuestión nacional, por medio da figura de Piñeiro e do grupo que Piñeiro lidera carismáticamente, vai a ter puntos nos que as súas dinámicas se van a tocar, se van a fusionar e vai haber figuras que provintes dun entorno da Galicia non nacionalista van a bordear principios e preceptos da Galicia nacionalista. Aí tedes unha foto, por certo, fixe unha selección nesta presentación, unha fotobiografía de Ramón Piñeiro con algunhas fotografías de outros líderes políticos da época. Aí tedes unha fotografía de Piñeiro nun homenaxe a Rosalía de Castro no 1974. Piñeiro é ese mozo militante das mocedades galeguistas que está rodeado en azul. Vou ir moi rápido porque a biografía non é o que nos interesa. Como sabedes, o galeguismo presenta non a peculiaridade, sino a característica de que é un movimento moi magro en canto a composición dos seus cadros. Moitas veces, na construción da imaginación colectiva do propio movimento nacionalista, fálase do nacionalismo como a nación, ou tendes a confundir nacionalismo con nación. Son dous ideas completamente distintas. Cando falamos de nacionalismo estamos falando dun movimento político, que ademais no caso galego, por o propio carisma ideolóxico dos seus líderes, pois ten unha orientación especialmente elitista. O nacionalismo galego queda completamente reducido, froito desa represión e o exilio. O proceso de conformación de cadros que se inicia na Segunda República vese truncado ca Guerra Civil e vese enormemente agravado por a situación sociopolítica derivada da propia Guerra Civil. Destaquei esta fotografía como ben representativa do antes e do despois e da memoria da represión a filla, por certo, de Alexandre Bóveda, non? Ante o cadro no que Castelao quixo representar a violencia da guerra e particularmente a represión contra o galeguismo político.
Como sabedes, a marcha ao exilio de algúns líderes carismáticos, destacamos aí a fotografía de Castelao, sin lugar a dúbidas, convertido durante o século XX ainda hoxe nunha sorte pai da patria do nacionalismo galego, a marcha cara ao exilio de importantes líderes carismáticos construe un confronto de legitimidades ao longo de todo o século XX. Unha visión do galeguismo do exilio baseada na coherencia republicana e na pervivencia e mantenza do Partido Galeguista e outra baseada no que eu lle chamei a política do posíbel no interior, baseada en aproveitar todas as estruturas de oportunidade política existentes a quenmar, é dicir, na península para a construción do posíbel, políticamente posíbel, valga a redundancia. Aí temos outras fotografías desta primeira etapa posterior á Guerra Civil, non nos vamos a centrar neso. Bueno, foi xustificada abondo o protagonismo da figura de Piñeiro e temos unha fotografía menos coñecida del. Habitualmente vémolo representado casi sempre cunha idade xa máis avanzada, cuns lentes de gran aumento. Ese é o Piñeiro mozo, o Piñeiro dos anos inmediatamente anteriores á Guerra Civil e o Piñeiro militante nas mocidades galeguistas. Piñeiro convírtese, sen lugar a dúbidas, a partir do ano 43, no líder indiscutible, primeiro orgánico, posteriormente intelectual, do que foi o galeguismo no interior. Eu a isto, como vos ia dicindo, chameille un liderazgo baseado nun liderazgo, en primeiro lugar, cultural, intelectual e un liderazgo do posible. Por que falo dun liderazgo do posíbel? Porque non estamos falando dun auténtico movemento de masas ou un movemento militante organizado de resistencia. Do que estamos falando é da construción dunha nova hexemonía discursiva que permita a conformación de novos cadros políticos logo da morte do ditador. É dicir, o galeguismo, na altura dos anos 40, sobre todo na altura dos anos 50, asume o déficit militante que ten no interior, a súa debilidade estructural. E a estrategia do galeguismo do interior, oposta ao do galeguismo do exterior, pasa por restarlle peso ás estruturas organizativas políticas e darlle peso ás estruturas de construción da nación en termos culturais. É dicir, o idioma, a lingua, a cultura, é todo un proceso de construción de novas élites para cando o franquismo, de alguma maneira, fora entrando en crise. No momento en que se constata, de algún xeito, que o franquismo non vai a ser cuestión dun feixe de anos, e non de décadas, o galeguismo do interior entra nunha contradición, como xa estaba contextualizando, co galeguismo do exterior. Para os galeguistas do exterior era algo irrenunciável a mantenza, inda que fora con, digamos, con os cadros moi reducidos, con vida do Partido Galeguista. Os galeguistas do interior asumían algo que eles entendían evidente, que era a desaparición material do propio Partido Galeguista. O Partido Galeguista, para eles, non podía ser un partido se non tiña presenza en todo o territorio, se non tiña unha estrutura militante, sobre todo, se non tiña estrategias de resistencia fronte á ditadura. Por lo tanto, non tiña sentido manter un partido que, ao seu xuízo, seguía sin existir. O protagonismo nesta etapa de Piñeiro non é un protagonismo carismático. Quen coñeceu o personaxe, máis ou menos estudou a súa traxectoria, verá que non encaixa nos marcos dun líder carismático. Non era un gran orador, non era un home dado á construción de grandes discursos, mesmo non era un home dado a expoñerse. Se vos fixades, eu destaquei na portada deste traballo, na primeira páxina deste traballo, esta fotografía, esta caricatura elaborada por Siro no ano 1990, co gallo do falecemento do intelectual Lancarao, porque evidentemente destaca unha frase que describía perfectamente o personaxe, con discreción como sempre. Aí tedes a Piñeiro movéndose político. Esa figura tamén do intelectual que se movía na sombra, do home discreto, tamén alimentou moito a construción desa outra etiqueta de piñeirismo como unha sorte de actor que se movía na sombra e que confabulaba contra ese outro nacionalismo marxista do que falaremos posteriormente. Moi brevemente, a figura de Piñeiro. Piñeiro é un mozo que nace no rural de Galicia, en Láncara, estudia medra entre Láncara e Lugo, perdón, entre Sarria e Lugo, posteriormente entra en contacto co Partido Galeguista e a súa vida podémola concluir como unha vida militante, organizativamente. É dicir, ele empeza a militar dende moi novo no Partido Galeguista, é un cadro dirixente das mocidades galeguistas
E non sería até a propia disolución do partido que podemos empezar a falar da figura de Piñeiro como un militante das estruturas organizativas postpartidistas do galeguismo. É dicir, podemos consideralo como un líder organizativo da editorial Galaxia, de Realidade Galega e de outra serie de estruturas de organización non partidistas, pero igualmente políticas. Piñeiro é un intelectual na súa época ou é un líder político na súa época que se caracteriza, a diferencia de outros autores ou de outros políticos líderes desta época que estamos estudiando, por o seu afastamento ao catolicismo. Non podemos falar dun intelectual católico. Sí que falamos dun intelectual antimarxista. Piñeiro é decididamente que fora presidente desta institución a que estamos hoxe, un intelectual antimarxista, anticomunista, moi crítico co comunismo, pero non é un intelectual católico. Precisamente desta fotografía de Ramón Piñeiro durante os anos de servizo militar, vemos destacado unha cita naquel destaca a violencia da guerra, incluso a participación dos sacerdotes na propia guerra, como un elemento que o afasta. Hai unha serie de puntos comunicantes, certo é, con outros intelectuales católicos e nacionalistas. O propio Pujol ten moitos elementos no ideolóxico en común con Piñeiro, incluso no plano de entender e comprender a nación, dende unha perspectiva etnolingüística, sobre todo, pero dende a perspectiva religiosa, Piñeiro, cunha gran discrepancia e diferencia cos seus precedentes do nacionalismo de Nós, el desmárcase abertamente do catolicismo e vai a ensayar unha vía ideolóxica da cabalo entre o liberalismo e a socialdemocracia, que é o pensamento político no que podemos encadrar non só a Piñeiro, sino a toda a xeración Galaxia, con matices, como logo veremos. O século XX é un século de rupturas no ámbito do nacionalismo galego. Eu destaquei, logo podemos comentar esas fotografías, eu destaquei unha serie delas. A propia historia do nacionalismo galego é unha historia de rupturas internas, do inicial confronto entre o nacionalismo liberal proposto, o regionalismo liberal protonacionalista proposto por Murguía ao regionalismo conservador de xérmolo postcarlista de Alfredo Brañas, pasando por o confronto idealizado na figura de Castelao e Risco, na súa estrategia política entre o Partido Galeguista e a colaboración ca esquerda e o republicanismo, e a estrategia, vamos a decir, étnico-tradicionalista de Vicente Risco. E, por último, o confronto que vamos a abordar na presentación de hoxe, unha exposición de hoxe, entre o nacionalismo, podemos decir, demócrata, liberal e europeísta, ou se o queremos, o galeguismo demócrata, liberal e europeísta proposto por Piñeiro, e o novo nacionalismo marxista, proposto por a UPG. En canto ao pensamento da figura, do personaxe, Piñeiro ten unha serie de elementos ideolóxicos, logo nas conclusións analizaremos, que o sitúan nunha esfera que lle vai a permitir ao propio nacionalismo marxista celebrar en torno á súa figura e ao legado da etiqueta piñeirismo unha sorte de, digamos, etiqueta de exclusión do propio nacionalismo a Piñeiro. O propio Piñeiro non é que sea excluído pola UPG e por os sectores marxistas do PSG do nacionalismo, senón que el autoexclúese desta etiqueta dende unha perspectiva moi europea. O concepto nacionalismo, tal e como o manexamos nas linguas románicas, non quere decir o mesmo que como se entende noutros países do mundo. Podíamos poñer exemplo a Alemanha. Piñeiro está un pouco nese ollar, nesa óptica. De feito, nas súas memorias, e tamén na biografía que Carlos Casares escribe sobre el, Unha vida por Galicia, Ramón Piñeiro, Unha vida por Galicia, el vaise a desmarcar abertamente da etiqueta nacionalismo. Non ha sido a etiqueta nación, que sí que a vai utilizar en determinados momentos. Por lo tanto, na construción do país, podemos catalogalo académicamente como un pensador e un líder político nacionalista. Pero é certo, digamos que a pesar de que na definición dos elementos da nación, os dous polos do nacionalismo, o que se organiza en torno ao UPG e ao PSG, e iso outro que se organiza en torno a Editorial Galaxia, en torno á figura de Piñeiro, o concepto de nación é sustancialmente o mismo que sostiña a xeración Galaxia, a xeración Nós, é dicir, unha nación baseada nun concepto determinista e orgánico étnico-lingüístico, polo tanto, tributario do ollar alemán de entender a nación, Fichte e outros teóricos da tradición romántica alemán,
É certo que no ollar político de Piñeiro xa comeza a haber unha visión crítica do esquema unha nación, un Estado. El non parte do principio da soberanía, por así dicilo. Afirma a existencia dun feito nacional galego, da existencia de feitos nacionais en Europa, pero o ideal que el ten é o propio do federalismo europeo desta etapa histórica, é dicir, a construción dunhos Estados Unidos de Europa ou dunha Europa federal articulada por nacións ou unidades básicas baseadas na cultura. Ese elemento ideolóxico non o podemos ver como unha especificidade galega, porque importantes segmentos, sobre todo o nacionalismo catalán e valenciano tamén, van estar nesa mesma órbita ideolóxica, é dicir, na superación do esquema unha nación, un Estado, e na construción dunha sorte de España federal integrada dentro dunha dinámica europea federal. Isto xe parecenos un discurso moi manido, pero na época, dende logo, era unha afirmación que non era tan evidente como hoxe, que España fora a acabar nun proceso de integración europea. Por lo tanto, que dende o galeguismo se reivindicara isto, pois é un elemento a ter en conta nesa etapa. Pola contra, por parte do novo nacionalismo marxista, hai unha priorización dos elementos ideolóxicos establecidos na teoría do nacionalismo galego de Risco, herdados íntegramente polo sempre en Galiza de Castelao, que é tributario tamén do ollar marxista da nación. Nesto temos que ser tallantemente claros. Tampouco existe a elaboración dun concepto marxista de nación. Non se elabora en sí un concepto marxista de nación. O que fai o comunismo, por medio da teoría das nacións de Stalin, é herdar o concepto de nación romántica da teoría alemá. Isto facilita enormemente que moitos movementos comunistas en certas periferias herden tamén ese concepto dende unha coherencia sostida marxista, ese concepto de nación que é coherente con outros pensadores que poderíamos identificar coa revolución conservadora do principio do século XX, como é Risco, por exemplo. E así vemos que o concepto que sostén Castelao na súa teoría da nación no Sempre en Galiza é homólogo ao concepto de nación que ten posteriormente o novo nacionalismo marxista e tamén nas liñas básicas é homólogo ao concepto de nación que ten tamén a xeración Galaxia de Piñeiro. A diferencia ven no esquema de si a nación ten ou non o dereito a autoorganizar unha soberanía nacional. Aí é onde disinten eles, nunha concepción post-soberanista, de superación do propio concepto de soberanía, é dicir, nación igual a Estado. Nesa visión, para a xeración Galaxia, é prioritario, por riba da consecución, digamos, dun Estado galego, dun proceso de autodeterminación galego, a integración de Galicia en Europa. Vai a ser o elemento prioritario da súa folla de ruta. E, posteriormente, vai haber un elemento de ruptura que para min é o máis importante, o central, que eu destaquei como último. Na estrategia de organización política, a unidade do nacionalismo non se entende como algo urxente ou necesario para articular un país. A construción nacional, para Piñeiro e para a xeración Galaxia, non pasa por articulación dun fronte patriótico ou dun fronte nacional. Para o novo nacionalismo marxista, que comeza a organizarse a partir dos anos 60, 63, 64, a partir do Consello da Mocidade, do Grupo Brais Pinto e posteriormente da UPG e coa evolución do PSG cara a posicións marxistas, a construción dun fronte patriótico é un elemento central, que ainda hoxe é hexemónico dentro do nacionalismo galego contemporáneo. A unidade do nacionalismo como un ben ou unha necesidade irrenunciable, por alén ou por riba das contradicións de clase, das contradicións culturais ou das contradicións ideolóxicas. Hai unha idea fracasada no plano da dinámica política por parte do piñeirismo que é a necesidade de organizar políticamente o nacionalismo dende un ollar pluralista. É dicir, non vamos a organizar un frente patriótico, vamos a organizar moitos partidos que asuman a cuestión nacional. Un partido que asuma a cuestión nacional demócrata, cristiano ou conservador e un partido político progresista, socialista, socialdemócrata, para ser máis exactos, que asuma a cuestión nacional. Isto é onde está a xeración Galaxia nos anos 60 e no principio dos anos 70. E vamos a ver as consecuencias desta situación. Bueno, como sabedes, en torno á figura de Piñeiro, organízase unha sorte de cátedra, podemos decir, extraacadémica, política sobre todo, na conformación de novos cadros afíns a este ollar que ten a xeración Galaxia, e que se van conformando, digamos, o albur do pensamento nacionalista. Pero, dende que se conforma o Consello da Mocidade, coa aparición
posturas marxistas no seno do Consello da Mocidade, o propio Piñeiro maniobra xunto aos seus seguidores para a expulsión deses cadros máis afíns ao marxismo de dentro do Consello da Mocidade e a partir de aí aparece o fito de elaboración da fundación en 1973 por parte de Méndez Ferrín, Raimundo Patiño, Luís Blasco e Xosé Antonio Arxona da Unión do Pobo Galego. Este é o elemento de ruptura definitivo entre unha tradición política e a outra. Nese momento podemos dar por nado ese novo nacionalismo marxista. No ano 64 procederase a unha nova expulsión de máis cadros do Consello da Mocidade, tamén auspiciada polo propio Piñeiro, e posteriormente a elaboración dos 10 puntos mínimos da UPG. Coa UPG, o que podería plantexarse como unha reforma, o que se fai é crear unha sorte de síntese ideolóxica entre principios de organización política maoístas, que é donde, digamos, bebe fundamentalmente o primeiro bloque, bueno, o antecedente do BNG, a UPG, con preceptos ideolóxicos do nacionalismo tradicional ou do nacionalismo histórico, sobre todo a visión risquiana da nación. Nese sentido, os elementos ideolóxicos e orgánico-lingüísticos siguen existindo e seguen sendo vixentes nunha visión determinista do que debe ser a nación galega. Aí prodúcese un punto de ruptura, e prodúcese un punto de ruptura sobre todo en torno á cuestión do marxismo. Piñeiro, en numerosas manifestacións públicas, asume como evidente e inevitable a organización política do marxismo galego, pero certo é que pensa, e dio literalmente coa seguinte cita, dentro da grande agra da política galega debe de existir un lugar para o marxismo, pero o marxismo non debe ser o elemento hexemónico da agra da política galega. É dicir, deben de existir nacionalistas liberais ou galeguistas liberais, galeguistas conservadores, galeguistas socialdemócratas, etc. Por lo tanto, en principio, a conformación realista dos cadros políticos que se van organizando no mediado dos anos 60 e nos primeiros anos 70, pois contravén ou contradícese coa visión ideolóxica da Xeración Galaxia. É moi curioso que algúns dos cadros que máis preeminentes, como o propio Xosé Manuel Beiras Rado, que se conforma ideolóxicamente baixo a tutela e a batuta de homes da Xeración Galaxia como García Sabel ou como Piñeiro, acaben liderando posicións contrarias e contradictorias coa propia estrategia política formulada por o propio Piñeiro. Piñeiro, no plano da militancia política, aí temos unha fotografía de Piñeiro canda Xaime Illacouto. Xaime Illacouto foi un colaborador moi próximo a Piñeiro, un exmilitante ultreia e das mocidades galeguistas, católico, confeso e nacionalista, promotor do Partido Popular Galego, o que había de ser, dentro desta estrategia, podemos chamar piñeirista, a dereita do país, ou a dereita política nacionalista. Piñeiro, no plano da militancia política, a pesar de que eu teño definido moitas veces en términos homólogos a como se define o propio Piñeiro en algúns puntos da súa obra Olladas no futuro como un demócrata liberal que asume que o futuro da humanidade é o socialismo, por lo tanto podémoslo definir como un home da cabalo entre o pensamento de Bernstein, Popper e o comunitarismo humanista. Por tanto, un socialdemócrata de tintes demoliberais, un home de centro-centro-esquerda. Piñeiro identifícase no plano da militancia política co Partido Socialista Galego. O Partido Socialista Galego é un actor que o temos que definir en dous tempos. Temos que definir nun tempo inicial, cando se funda no despacho de Sebastián Martínez Risco, abogado vigués, abogado afincado en Vigo, por unha serie de cadros políticos que logo habían de ter unha importancia trascendental na evolución desta forza política. Mario Orxales, Salvador Rey, Salvador García Bodaño, Xosé Luís Rodríguez Pardo, Cesario Saco, que compartira a cadea xunto a Piñeiro na súa estadía na prisión, Camaño Suárez ou o propio Piñeiro. Piñeiro identifícase nunha etapa inicial, aínda que nunca chega a militar explícitamente no PSG,
identificase con este primeiro Partido Socialista Galego que nace baixo a consigna do socialismo democrático, é dicir, homólogo ao que poderían ser os partidos socialdemócratas. Eu quixera facer unha advertencia sobre o período histórico que estudamos, 73-77. É un período no que a etiqueta socialdemocracia quere decir moitas cousas e, polo tanto, na miña opinión, non quere decir absolutamente nada. Quere decir unha vocación política das elites políticas dos países europeos por orientarse cara a un modelo que na década anterior tuvera moita sona e moita fama e moito suceso na construción de discursos políticos, que é o modelo da socialdemocracia nórdica, particularmente da socialdemocracia sueca. A figura de Willy Brandt ou de Olof Palme pesaban moito na hexemonía discursiva da política naquela época. E así vamos a ver algo que é un tanto contradictorio no noso ollar hispánico, se o queremos ver así. Vamos a ver cadros políticos da dereita portuguesa fundando partidos socialdemócratas. Francisco Sá Carneiro, por exemplo, ou Francisco Pinto Balsemão, implicados na fundación dun partido que se cataloga a sí mesmo como socialista e humanista. Son cadros políticos da dereita reformista e liberal, pero da dereita. No caso español, vamos a ver exaltos cargos franquistas que se van a identificar con esta etiqueta. Non estou falando da Unión Socialdemócrata, estou falando do Partido Socialdemócrata de Francisco Fernández Ordóñez, por exemplo. Dentro da Unión de Centro Democrático hai toda unha corrente de pensamento que se vai a ver identificada tamén ca etiqueta de socialdemocracia. E no caso galego, non estou falando do PSG, no ano 74, Xosé Luís Fontela, Alfonso Zulueta, Avelino Pousa Antelo e Xosé Manteiga Pedrares fundan un partido que se chama Partido Galego Socialdemócrata. Un partido de inspiración a portuguesa, que entende a socialdemocracia como entendía Francisco Sá Carneiro. É dicir, unha socialdemocracia que por veces linda máis coa democracia cristiá que coa socialdemocracia. A explicación que eu lle dou a este fenómeno é moi sinxela. O que son estes homes son homes que buscan a democracia cristiá sin ter que identificarse co pendor católico dos antigos reximes imperantes en España e Portugal. O que están intentando é roubarlle unha etiqueta política que en Europa se identifica coa esquerda e que aquí a eles lle pesa moito eso de identificarse como demócrata cristiáns. Vemos que a democracia cristiá, no caso español, e no caso galego, é unha etiqueta que só empregan os cadros ou ben máis ideoloxizados, en torno á universidade, o propio Óscar Alzaga, do que se falou antes, ou é unha etiqueta abertamente que empregan os católicos que non foran demócratas e se fixeran demócratas da noite para a mañá. É dicir, o catolicismo político de partidos como a Unión Democrática Española, logo a Acción Democrática Española de Federico Silva Muñoz, defínense como demócrata cristianos. Sería algo discutible se analizamos o pensamento e o discurso da democracia cristiá italiana ou da democracia cristiá alemá ou a chilena e a comparamos ca democracia cristiá española ou a democracia cristiá portuguesa. O propio partido que está á dereita da dereita do sistema en Portugal, o CDSPP, que se chama Centro Democrático e Social Partido Popular por algo, democrático e social, igualmente defínese tamén como un partido demócrata cristiano. No caso galego, aí temos unha fotografía do Partido Galego Socialdemócrata, que nace como un partido nacionalista. Este partido está liderado por Xosé Luís Fontela, pero o outro partido, o partido que había a ser o Partido da Democracia Cristiá, ideado polo piñeirismo, que nace galego tamén e nace independente das forzas estatais, que é o Partido Popular Galego, este sí se identifica abertamente co equipo da Democracia Cristiá Española, que estaba liderada por unha serie de intelectuais e políticos, propio non me sai o nome agora. José María Gil Robles está identificado con este grupo e algún outro que fora no pasado ministro do franquismo e logo acabara rompendo co franquismo, pois o Partido Popular Galego nace da confluencia de dúas forzas políticas. Unha explícitamente nacionalista, a Unión Democrática de Galicia, o nome está inspirado, evidentemente, é liderada por Xaime Couto, que vimos anteriormente, inspirada na Unión Democrática de Cataluña, o Partido de Carrasco e Higuera, e que naquela altura en Cataluña estaba liderado por Miquel Col e Alentorn, co que Illa Couto e o propio Piñeiro tiñan unha relación fluida, e a esquerda democrática galega, que ollo o dato, chamábase esquerda, pero era demócrata cristiá. Era demócrata cristiá. E era coherente
coa forza política da izquierda democrática cristiana española, ubicada en Madrid, pero non eran a mesma forza política. Da confluencia da esquerda democrática galega e da Unión Democrática de Galicia, non confundir con Unión Democrática Galega, que é un partido fundado posteriormente por Barreiro Rivas, logo do barreirazo, é dicir, da ruptura con AP, da fusión destas dúas forzas políticas, pois nace o Partido Popular Galego, que tamén compre non confundir co actual Partido Popular de Galicia. Este Partido Popular Galego é nacionalista. Andado o tempo, polo tanto, quédanos un marco no que hai, cando menos, 5 ou 6 forzas políticas no país operando durante os anos 70. A Unión do Pobo Galego, con unha das súas escisións, vámola a materializar na figura do seu líder, Camilo Nogueira, que xa naceran a política fora da propia UPG, co colectivo socialista galego, e se integra na UPG, para posteriormente volver saída da UPG co Partido Obreiro Galego, posteriormente Esquerda Galega, e finalmente volver ao Bloque Nacionalista Galego. Esa é unha cultura política, os preceptos ideolóxicos do POGA, do Partido Obreiro Galego, e do nogueirismo ou do camilismo, como se lle ten chamado algunha vez, son preceptos moi próximos ideolóxicamente aos que sostén esoutra esquerda marxista, PSG, UPG, pero é moito máis posibilista ou pragmática, máis realista na praxe política. Temos a UPG, que se reivindica a sí mesmo como cerna política do movimento nacionalista, como guardiana das esencias, como herdeira do pai da patria, Castelao, e temos o Partido Socialista Galego, que unha vez, digamos, evoluciona dende a sociedade inicial na que nace cara a un socialismo máis marxista, influenciado fundamentalmente por o liderazgo carismático e intelectual de Beiras, baseado no pensamento de Albert Memmi e da Revolución Regionalista e de Robert Laffont. Por lo tanto, vemos que o referente nese outro PSG, andado o tempo, xa non había ser a socialdemocracia europea de Palme e de Willy Brandt, sino que iba a ser os movementos socialistas das periferias imperiais e dos movementos descolonizadores, particularmente arxelinos e do norte de África. E aí nace un dos grandes mitos políticos a nivel discursivo do nacionalismo galego, a tese da colonia de interior, que é certo que hoxe vai perdendo presenza no discurso político, pero nos 70, 80 e incluso nos 90 xa han dado, sigue sendo hexemónica na construción discursiva do nacionalismo galego. Por lo tanto, ese é o esquema que temos. En dous partidos de cadros moi pequenos, máis decimonónicos que do século XX, Partido Galego Socialdemócrata e Partido Popular Galego. Piñeiro é perfectamente consciente de que van camiño do fracaso político, estes dous partidos, e dous partidos pensados dende un ollar marxista, máis centrados na vida organizativa que na vida institucional, que son a Unión do Pobo Galego e o PSG. Qual é a conclusión que saca o grupo ou o grupúsculo político que lidera Piñeiro? Con esa organización política, o nacionalismo galego vai cara ao fracaso electoral. En entrevistas que fixen con algúns dos actores que foron persoas protagonistas desta etapa e que escoitaron os análisis de Piñeiro, o propio Siro teno comentado moitas veces en conversas, Piñeiro que decía é que o PSG iba a obter 0 deputados, o mesmo que a UPG nas primeiras eleccións xerais. E isto leva a un análise político que Carlos Casares recolle na biografía brevísima que escribe sobre a figura de Piñeiro, que íbamos cara ao fracaso político, polo tanto, asumimos a oferta que nos fixeron os partidos estatais. E cal é esa oferta? Bueno, a integración de cadros políticos dentro dos partidos estatais, pero a súa integración como cadros independentes. Esa explicación de como acaban estos señores que temos na foto, os galeguistas independentes, nas listas do PSG. Temos a Alfredo Conde, temos a Carlos Casares, temos a Ramón Piñeiro e temos a Benxamín Casal. Pero, igualmente, sin ser considerados galeguistas independentes, este grupúsculo, digamos, movimento, digamos, tributario das ideas da xeración Galaxia, moi influenciadas por esa visión máis centrada na política institucional que na visión militante da política, pois de aí tamén sairá a figura do propio Xerardo Fernández Albor, aínda que non era un membro, digamos, destacado
Si estaba influenciado por esa corrente, o propio Piñeiro destaquei unha cita, dice que eran amigos dende os anos 50 e que fora un home que fora evolucionando cara a unha sorte de regionalismo europeísta e demócrata cristiano. Pero era un home influenciado e que fora militante do Partido Popular Galego, de Xaime Couto. No tocante á Unión de Centro Democrático, a influencia da xeración Galaxia xa foi magníficamente exposta por o meu compañeiro, pero chegou a haber unha oferta en firme para integrar a Marino Dónega nas candidaturas da UCD pola provincia de Lugo. Oferta que habería que afondar todavía máis nela a nivel histórico e revisar as fontes para confirmar por que ou ben Marino Dónega a rexeita ou ben a UCD a última hora exclúe a participación de Dónega nas listas da UCD por Lugo. En todo caso, a partir desta conformación estratégica, por a que Piñeiro asume que para condicionar a vida política do país é necesario estar no Parlamento, sería interesante reflexionar sobre dúas cuestións. Primeiro, estes diputados non son deputados do PSOE, son deputados independentes nas listas do PSOE, aínda que o Partido Socialista Obrero Español os teña reivindicado posteriormente como deputados seus, ou incluso teñan tendido unha certa confusión entre eles e os galeguistas que viñan do PSG e acabaron no PSOE. Xa se falou aquí, neste foro, da presión existente cara ao PSG para a súa integración dentro do PSOE. A data precisamente que se marca como límite temporal para estas xornadas das que estamos falando é a data que supón a disolución da Federación de Partidos Socialistas, que era unha entidade que integraba non só o PSOE nunha etapa inicial, senón o Partido Socialista Aragonés, o Partido Socialista Galego, o Movemento Socialista Catalán, que se acaba disgregando tamén por unha cuestión ideolóxica homóloga que estamos falando neste foro, entre dous partidos, o Partido Socialista de Cataluña Congrés, liderado por Joan Reventós, partido marxista, e o Partido Socialista de Cataluña Regrupament, liderado por un gran amigo de Piñeiro, Josep Pallac, baseado en preceptos ideolóxicos socialdemócratas, coherentes co Congreso de Bad Godesberg, no que o Partido Socialdemócrata renuncia definitivamente a teses marxistas no plano político. Polo tanto, xa remato. Esa loita ideolóxica entre unha visión e outra non só é algo propio do país, dáse fora. O que pasa é que as solucións políticas que se adoptan son netamente distintas. O que ali supuxo unha diferencia, unha discrepancia, unha división, acaba dando lugar á construción dun partido único, nun Congreso de Unidade, entre o Partido Socialista Español, Federación Catalana, o Partido Socialista Socialdemócrata e o Partido Socialista Marxista, que dá lugar ao PSC. No caso galego, esa fenda ou esa ruptura na que se vai hexemonizar o elemento nacionalista no discurso como algo exclusivo, a visión dos piñeiristas como non nacionalistas, vai supor unha ruptura nunca superada. Para rematar moi brevemente, elementos transcendentais no pensamento político da xeración Galaxia que nos axudan a mellor comprensión das dúas estrategias políticas. Piñeiro rexeita, como xa falamos, a etiqueta, temos por certo unha fotografía de Piñeiro no ano 67 na Universidade de Mildenbury, cando fai unha exposición durante varios veráns sobre Unamuno e sobre o pensamento político español, Ortega, etc. Pois Piñeiro xa se intenta afastar na súa couta obra, na súa breve obra ensaística, dos posicionamentos máis ortodoxos do nacionalismo e identificarse coa etiqueta de federalismo. El propio dice que, no seu momento, interesalle máis ou apaixoalle máis as tesis expostas por Pi Margall en el federalismo que as tesis expostas por o propio Risco na teoría do nacionalismo galego. Aí o que busca ele é unha escenificación do afastamento do seu galeguismo co nacionalismo de preguerra. A ruptura co síndrome de Aldraxe é unha proposta ideolóxica que Piñeiro deixa escrito numerosos artigos, tamén Xaime Couto, Termanesto, na revista de Economía de Galicia, na súa obra Olladas no futuro, pero é un ollar político nacionalista no cual, digamos, a non victimización do movimento nacional galego e da propia nación galega non acaba tendo moito éxito no decurso e na construción do propio discurso nacionalista. A visión dun sistema de partidos políticos propio ou netamente autónomo, pero galego, non acaba tendo éxito, en parte tamén contribúen eles co seu cambio estratégico, ca participación e a legitimación do sistema de partidos políticos español en Galicia, o sucursalista.
O confronto, desta aquí unha serie de citas que non nos vai dar tempo a ler, evidentemente, pero que son interesantes, o confronto, a visión, que é algo que costoulle dende sempre bastante asumir o piñeirismo, que era un movimento oposto ao marxismo. Certamente Piñeiro é un pensador non marxista, ou crítico co marxismo, que na súa obra hai moitísimas citas moi vastas sobre a necesidade da superación do confronto de clase. É dicir, para el, o confronto de clase non é un eixo vertebral do futuro político de Galicia. Hai outros eixos, outros clivaxes, como centro-periferia, rural-urbano, que son máis importantes ou que o nacionalismo galego debe xemonizar discursivamente. De acordo? Aí temos unha fotografía de Piñeiro intervindo na manifestación a prol da autonomía, o 4 de Nadal, en Lugo. E logo tamén é un elemento clave durante etapas posteriores á propia existencia vital de Piñeiro e do piñeirismo como un movimento político destacable, o maniqueísmo practicado por a propia UPG, excluindo do propio movimento nacional galego ou do propio movimento nacionalista a todo aquilo que non se identificara cunha visión ortodoxa do que ten que ser a nación. Aí vemos unha cita, o piñeirismo non era un nacionalismo moderado, eu creo que é unha cita acertada e que define ben a Piñeiro, era un europeísmo antinacionalista. Si por nacionalista se entende o que moitos países entenden por nacionalista. É unha visión orgánico e dogmática do que ten que ser a nación. Aí vemos unha foto de dous líderes destacados da UPG, unha foto deses anos, a Francisco Rodríguez e a Pilar García Negro, seguramente conversando nun bar da época. Outra fotografía de Beiras, o que se convertiría, pasaría de ser a xoven promesa do piñeirismo a líder político incuestionado do novo nacionalismo marxista e o introductor das tesis da revolución regionalista e do pensamento de Memi e de Robert Lafont no pensamento político galego. E, por último, o culturalismo de Piñeiro, que é unha acusación que moitas veces se lle fai para restarlle impacto político á súa figura e que el asumía como o concepto de cultura como unha visión ampla de cultura. Non entendía unha política que non fora cultural, de alguma maneira. Vai ser tamén, certamente, alén de non xustificar a propia, a hora de empregar este concepto Piñeiro, un concepto refuxio para todo o galeguismo desa época. A ausencia de, digamos, de estruturas políticas eficientes para organizar unha masa social nacionalista, construir un frente nacional, tamén lle serviu ao nacionalismo cultural para a construción de movementos culturais, e para refuxiarse, digamos, ante a necesidade de ter presenza social. E a bo fe que, nese plano, conseguiron un grande éxito. Van a intentar unha serie de iniciativas, eu destaquei aquí unha mediante esta fotografía, o Instituto Galego de Información, que é proposto por Isaac Díaz Pardo, que responde á necesidade de dotar o país de medios de comunicación en galego e galegos. Piñeiro vai a ser un partícipe desta corrente. Temos tamén a fotografía a outro dos que había ser posteriormente un líder do Partido Socialista de Galicia, a Xosé Luis Rodríguez Pardo. Aí témolo nunha fotografía na presentación dos Soños de Clío, obra de Carlos Casares, canda Xosé Ramón Barreiro e canda Francisco Fernández del Riego. Nesta outra fotografía, canda Carballo Calero, que había ser o primeiro catedrático de lingua galega da Universidade de Santiago. Outro dos grandes confrontos no plano cultural é a cuestión normativa do galego, un congreso de filoloxía, e outra fotografía, Canda García Sabela e Isaac Díaz Pardo, nun homenaxe a Álvaro Cunqueiro. Sobre a pregunta de Piñeiro era socialdemócrata, creo que xa respondemos previamente. No seu pensamento político, a etiqueta da socialdemocracia está presente, incluso a de socialismo humanista, pero o seu pensamento político é un precipitado de ideas bastante etéreo entre o pensamento político da Escola de Friburgo no plano económico, vetado de ideas provintes do comunitarismo cristiano, dende un ollar laico, ideas provintes do pensamento de Popper, o autor que introduce a Popper na xeración Galaxia é Celestino Fernández de la Vega, o grande filósofo desta xeración, un nome esquecido, por certo, na historia do século XX en Galicia, pero Piñeiro non o podemos identificar claramente cunha corrente de pensamento. Non é un metre a penser de ningunha corrente ideolóxica, realmente. É un home a cabalo entre a socialdemocracia histórica do seu tempo e a democracia liberal. Non é un home marxista, tampouco é un home conservador, a medio camiño entre as dúas correntes. Federalismo europeo, cuestión clave central que o pon, por certo, en conexión con outros líderes políticos desta época.
por exemplo, Jordi Pujol, do que falaremos posteriormente. Esta cita de Piñeiro creo que é moi ilustrativa. Está ben visto que a bella fórmula do Estado Nacional soberano non servía, porque lonxe de facilitar ese desenvolvemento natural, máis ben o tullía e o coitaba. A fórmula mellor é, como vimos, de ver o europeísmo federal. Unha afirmación clarísima na altura do ano 62 de federalismo europeo no seu pensamento. Pujol e Piñeiro son dúas figuras tamén que teñen moitos puntos de encontro. Primeiro, a importancia da lingua na construción nacional. É un elemento de confluencia ideolóxica fundamental. Os preceptos ideolóxicos, a excepción do catolicismo, podemos decir que teñen unha coherencia ideolóxica absoluta. Onde discrepan ou onde se distancian os dous autores? Fundamentalmente na visión federal de España. Pujol non é partidario dunha España federal, cree que unha España federal homoxeiniza a España e restalle peso a Cataluña. Piñeiro é abertamente partidario dun federalismo asimétrico. É o único punto de discrepancia. A súa visión de Europa, a súa teoría da nación baseada na lingua, como nervi de la nación, como dice Pujol, ou como sangue do espírito no concepto do propio Piñeiro, é completamente homóloga. O propio Pujol, direi algo pouco coñecido neste foro, o propio Pujol escribe no ano 76 un libro que titula «Que es la socialdemocracia catalana?». De alguma maneira reivindicándose como un líder socialdemócrata. Isto é algo moi curioso, nun pensador que, ademais, é explícitamente católico, pero nunca quixo participar dos foros da Unión Democrática de Cataluña. Si dos grupos do catolicismo catalán de oposición, organizados en torno ao CRIS Cataluña, pero non foi nunca un militante demócrata cristiano, identificado cas tesis ideolóxicas de Carrasco e Formiguera ou do propio PNV. Claramente non é un pensador político que se identifique explícitamente como demócrata cristiano. Escribe un libro, na altura do ano 76, que é a socialdemocracia catalana. Aí vemos outro punto. Por iso digo que a etiqueta de socialdemocracia nestos anos é unha bola que vai virando por todas as correntes ideolóxicas e que todo o mundo, podíamos decir, todo o mundo quere ser socialdemócrata, nos anos 70. Aí temos outra fotografía cando lle entregan a Creu de Sant Jordi, o máximo reconocimiento que outorga a Generalitat de Cataluña a cataláns e a non cataláns. Aí, por certo, na fotografía vemos ao líder de Unión Democrática de Cataluña naquela época, que tamén tiña unha gran relación con Piñeiro. Posteriormente, unha vez que Piñeiro participa na vida política como deputado, hai un recuar de toda a súa xeración da vida política. Céntrase, sobre todo, na vida cultural, na presidencia desta institución que hoxe nos acolle, e veñen uns anos ominosos políticamente para el, no que perde protagonismo, pero gana unha certa presencia cultural no país, como presidente do Consello da Cultura Galega, institución que ele entende clave e fundamental para a pervivencia non só de Galicia da cultura galega, sino tamén do galeguismo, certamente. Dentro da súa estrategia política, el cría que hai unha cita clara que os cataláns teñen institucións e por eso queren autonomía. Nós, que non as temos, precisamos institucións para que algún día queiramos ter autonomía. Por lo tanto, a estrategia de Piñeiro, propia dun pensador liberal, é o país necesita institucións representativas que o representen. A cultura, logo, necesita tamén unha institución que vehicule a vontade de ser dunha cultura. A cultura, para Piñeiro, é elemento cerne, a sangue do espírito da nación. A cultura entendida fundamentalmente como a lingua e as producións que derivan da propia lingua. Aí temos unha fotografía, finalmente, coa que vou a concluir moi brevemente con dúas diapositivas máis de conclusións, xa calo, unha fotografía do seu funeral no Panteón de Galegos Ilustres, o que fora o seu colaborador e posteriormente tamén presidente desta institución, Carlos Casares, evidentemente compunxido nesa situación. Conclusións. Primeiro, a debilidade estrutural do Partido Galeguista despois da Guerra Civil condiciona o marco histórico que analizamos posteriormente nos anos 60 e 70. As contradicións existentes na estrategia política do interior e a diáspora veñen a agravar e a construir unha certa mitificación da existencia de dous nacionalismos ou dous galeguismos, digamos, irreformable a súa unidade, é dicir, a imposibilidade da unidade desas dúas visións, a necesidade de restituir o Partido Galeguista, que é unha idea que motiva os fundadores da UPG, frente á idea de construir novos actores políticos, que é unha idea que motiva a xeración Galaxia. No terceiro punto, centralidade da cuestión europea. Para os homes da xeración Galaxia, a participación de Galicia nuns Estados Unidos de Europa do futuro había de ser un punto central ideolóxicamente. Para os rapaces e mozos do novo nacionalismo marxista, a construción do nacionalismo e emancipación patria
son a prioridade, non a cuestión dos Estados Unidos de Europa. Posibilismo como estrategia. Eu definí o propio Piñeiro como un liderazgo do posible. Por lo tanto, creo que non teño que definir ese asunto. Superación do paradigma interclasista do Partido Galego e proposta dun sistema pluralista de partidos por parte do piñeirismo e proposta dun partido político de clase por parte do novo nacionalismo marxista. Visión crítica do marxismo por parte do piñeirismo e visión positiva e de adhesión ao marxismo por parte de algúns ex-militantes das mocidades galeguistas e novos cadros que proviñan do propio piñeirismo. Estrategia do sistema de partidos políticos a alemá, no caso do piñeirismo, cun partido socialdemócrata e outro demócrata cristián, frente á fronte obreira marxista proposta por o novo nacionalismo maoísta. Unha vez abafada, polo tanto, eleitoralmente a estrategia dos dous partidos, muda o piñeirismo unha estrategia do posibilismo político, co entrismo nas sucursais dos partidos estatais. Primacía do principio de presencia institucional, unha política institucional frente a unha política de movilización. Se escoita os líderes políticos da UPG daquela época, dicen nós non tiñamos capacidade ningunha de presencia institucional, por lo tanto, a asunción do marco institucional non era unha opción. É dicir, a negación de cualquera posibilidade de participación no marco institucional é un eixo fundamental para comprender a primeira UPG. Logo, eso muda co BNG. O BNG é precisamente unha emenda a esa visión de non participar da realidade institucional. Pásase do Parlamento de cartón ao Parlamento de madeira. E, por último, é a construción da etiqueta, algo clave para entender esta época, do piñeirismo como un imaginario de exclusión, que sigue presente nas décadas seguintes. Empezase a esluir a partir dos anos 90. Hoxe en día, aínda que si nos sectores máis ideoloxizados do nacionalismo sigue existindo a etiqueta piñeirista como un elemento de exclusión, nos anos 80 e 90 tuvo enorme suceso na construción dos discursos políticos. Por lo tanto, continuidades e rupturas é a última diapositiva. No plano das continuidades, nacionalismo etnolingüístico, compartido maioritariamente por todo o movimento galeguista, nacionalismo monolingüe, que é algo que se mantén hoxe na súa práctica política. O nacionalismo galego sigue sendo monolingüe, en contraste con outros nacionalismos, fundamentalmente como o vasco e tamén o catalán. Historicismo e construción dunha senda de legitimidade do propio movimento, coa construción de pais patrios, coa construción dun legado de protagonismos dende Murguía, posteriormente Castelao, etc. E o propio Moncho Reboiras, etc. Construción dos grandes mitos do nacionalismo galego ou os homes mito do nacionalismo galego. Por certo, sempre masculinos. Visión positiva de Portugal como etnicidade de reintegración. Hai na existencia, hai nos discursos do nacionalismo marxista e non marxista unha visión moi positiva da idea de buscar estrategias de confluencia con Portugal como unha sorte de patria desenvolta ou de patria perdida, da outra Galicia, alén do Miño. Mitificación da figura de Castelao por parte de piñeiristas e non piñeiristas como pai da patria, iso é un elemento indiscutido, é presente ainda hoxe no nacionalismo galego, e, por último, o non recoñecemento mutuo de legitimidades. O piñeirismo resta legitimidade ao novo nacionalismo marxista, en tanto que marxista, e o novo nacionalismo marxista restalle legitimidade ao galeguismo piñeirista en tanto non nacionalista. Pero hai un negacionismo mutuo de legitimidades históricas. Puntos de discrepancia ou de ruptura. Estrategias de organización pluralista políticamente do nacionalismo galego, estrategia frustrada, proposta por o piñeirismo que non se acaba materializando, alén de que durante os anos 80 hubo intentos coa participación do Partido Galeguista, da que xa falou o compañeiro en Coalición Galega, ou a existencia dun PSG, a Esquerda Galega, é dicir, doutra diversidade, acabase impoñendo precisamente a idea de frente común e unitario do nacionalismo. De acordo? En segundo lugar, visión escéptica do proceso de integración europeo por parte do novo nacionalismo marxista, frente a unha visión entusiasta do nacionalismo piñeirista, visión dunha Galicia occidental afín aos intereses xeoestratégicos occidentais, europeos e estadounidenses, por parte do piñeirismo e da xeración Galaxia, frente a unha visión socialista, por lo tanto, máis afín aos intereses do bloque do leste, da Unión Soviética e, posteriormente, de todo aquilo que se opoña aos intereses atlánticos ou occidentais. En cuarto lugar, estrategia de movilización social como algo prioritario frente a unha estrategia de presencia institucional proposta polo piñeirismo. E, por último, colaboración cos sectores afíns do autonomismo, dos que xa falou o compañeiro previamente, frente
a negación da legitimidade dos partidos sucursalistas por parte do novo nacionalismo marxista. E con isto só me cabe agradecerlles a súa atención e quedo aberto ás preguntas ou cuestións que queiran plantexar. Moitas grazas. Bueno, Sergio, moitas gracias pola túa intervención, aínda que non pola concreción, porque non a houbo, pero basicamente, pero bueno. Pero bueno, ben. Bueno, vamos a... Temos un tempo media oriña para o debate. Se queredes algún tipo de preguntas ou xerencias das tres intervencións. Espera. Xa, despois ti. Sí. Bueno, eu tiña dúas preguntas para Ene e para Paulo. Bueno, a primeira, creo que se cadra xa o dixeches, porque creo que falaches de que as organizacións feministas tampouco se querían vincular directamente cos partidos de esquerda porque vían que reproducían como unha estrutura patriarcal. Sí que falaches dun posicionamento como asociacións contra a Constitución ou pola amnistía, pero nas eleccións, por exemplo, do 77, posicionáronse como de xeito corporativo por algunha opción política ou deixaron liberdade de voto ou abstención? Esa era a pregunta. Despois, para Paulo, fixeches, bueno, nomeaches que xa durante a ditadura houve uns procuradores nas Cortes franquistas que fixeron unha petición onde facían unhas referencias veladas ao Estatuto de 1936. Era basicamente por curiosidade se sabes exactamente o que decían, que como daban a entender que se estaban apoiando nun referente republicano como ese. Ben, parabéns aos tres polas ponencias. Unha pregunta para Sergio e outra para a nosa investigadora. Unha é, como valoras o feito de que o penúltimo presidente desta institución onde estamos, estes ensaios que está sacando ao redor de Ramón Pilleiro nos últimos tempos, é ensaio, non investigación como a túa, cal é a túa valoración, ben, sabes, non? Dos ensaios de Ramón Villares sobre a figura de Piñeiro que está sacando nos últimos tempos, non? A nivel de ensaio, non de historia, como ti plantexaxe. Cal é a túa valoración política na Galicia actual? Que crees que por que e que hai detrás desa postura? E para ela, falabas antes dun caso que me interesa especialmente, que a ti tamén, que é o caso de Ramona, non? Que é o caso de Ribeira. Eu di 29 anos clase en Ribeira, e é un caso que merece a pena que dediques de verdade, porque, por certo, outra das mulleres vilipendiadas foi unha irmá de Fraga Iribarne, Ana, que estuvo ali naquel proxecto que foi adiante despois, que era talleres de sexualidade, porque estaban escandalizados da taxa de embarazos que había en Ribeira nos anos 70. E iso non é que acabara na vía judicial, que sí, que foi denunciada por dúas AMPAs de dos institutos, que sí, sino unha campaña que sufriron elas durante meses, por certo, con un período conocido por todos, que sirveu de portavoz para linchalas e perseguilas no pobo hasta que acabaron renegando de Ribeira e do que ali lles pasou durante meses. Un estudio de caso, neste caso do feminismo, no ano 79, e ese proxecto fundamentalmente centrado na anticoncepción, como foi vilipendiado, foron perseguidas, incluso físicamente, no pobo, e denunciadas e vilipendiadas por intentar levar a cabo no ano 79 uns talleres de información sexual, e o que as forzas da dereita, con complicidades coñecidas, fixeron nese pobo contra elas. Entón, decías, creo que en Ribeira, sí, Ribeira, además, merecería un caso, porque pode explicar bastante ben o que a Galicia da transición con respecto ao feminismo, e moitos que ora poñen chaquetas de demócratas de sempre, además escribiron cartas ao director,
que se foron publicadas absolutamente, que se publican hoxe en día, que espero que sí, e es cae a cara de vergoña da persecución que lle fixeron profesionalmente e particularmente a estas mulleres. Nada máis, gracias. Sí. Aquí. Nada, vai encaminada a Sergio, é moi concreta. Que queda hoxe en día do piñeirismo? A parte dunha referencia histórica, biográfica, etc. Nada máis. Se postos. Ben, moitas grazas aos tres polos relatorios, ainda que non nos poden escoitar todos. Bueno, tengo unha pregunta realmente tanto para Paulo como para Sergio, de ámbito máis xeral. Esa sí que preguntarse un pouco polo sexo dos anxos, pero que é inevitable, non? Ao final, o que sempre lle preguntan a un fora, porque en Galicia non existe un partido nacionalista de centro-dereita, chámase X, ou socialdemócrata a usanza dos anos 70. Entón, claro, aquí, simplificando moito, e voando moi por riba de toda a casuística que expuxestes, hai dúas explicacións. Unha estruturalista, bueno, pois porque non dá para máis, o país non hai unha burguesía, algo parecido a unha burguesía, unhas clases medias, a xente do diñeiro, que realmente estivese interesada en apoiar un proxecto deste tipo, desta sorte, ou aquilo que Seica comentaba a José Tarradellas, que non lle preguntaron por Galicia, e que lle parece o que pasa en Galicia, somente dixo, son todos escritores. Entón, mal asunto, non? Ou se realmente hai unha escolla deliberada, digamos, por parte de todas as élites políticas que estivestes tratando, de, bueno, mellor a renunciar a asumir os custes de elaborar un proxecto político propio, de resucitar o Partido Galeguista de alguna maneira, imos aceptar a derrota, é dicir, imos tentar galeguizar o que hai. Cal sería a vosa posición, que xa sei que implica de alguma maneira simplificar. Que empeza? Que aquí ou... Como queiras. Vou intentar responder as preguntas en orden. A primeira pregunta sobre como valoro os ensaios de Ramón Villares sobre Piñeiro. Non me consta que Villares teña un ensaio explícito, extenso, sobre Piñeiro, pero sí que aborda moitas veces, a ver, que Ramón Villares ten elementos de análise, de pensamento converxentes con Piñeiros, eso é evidente, non? Agora, como os valoro eu? Pois positivamente, todo o que se escriba no país, e máis se ven da mão dun historiador do prestixio do profesor Villares, que ainda por riba foi presidente desta institución, pois pareceme máis que positivos. Pero xa digo, se o que se me pide unha valoración política sobre eses ensaios, creo que operan no plano da reflexión e do estudo, non do plano da batalla política. É dicir, eu creo que Villares non baixa ao plano da política, senón que se queda no plano da reflexión, que é lexítimo e é coherente coa súa condición de académico e de intelectual. Eu, a verdade, que líncase todos os que ten publicado sobre cultura e política e a súa visión da nación cultural, e pareceme lecturas moi entretidas, non? Incluído este último que se publicou de conversas entre el e Xosé Luís Barreiro Rivas, que tamén é unha obra ben interesante, escoitar as reflexións da Galicia ben pensante, da Galicia reflexiva. Por lo tanto, valoros positivamente. Non me cabe facer críticas, digamos, na miña condición ao que un catedrático de Historia Contemporánea frente a un investigador principiante, non? Logo, que queda hoxe en día do piñeirismo? Eu penso que do piñeirismo hoxe en día queda bastante, de Piñeiro queda bastante menos que do piñeirismo. Creo que, non sei se os puxen coa suficiente claridade durante a miña exposición, que non sempre coincide Piñeiro e piñeirismo. É dicir, todo o que se meteu, digamos, no caldeiro do significante piñeirismo é todo aquilo que a estrategia política do novo nacionalismo que se define a finales dos 60 e xa nos 70 e 80, pois se parece contraproducente o propio movimento nacionalista. Por lo tanto, moitas veces tense identificado como piñeirismo cando aparece un cadro máis afín ás cuestións culturais galegas nun partido sucursalista,
Por tanto, nese sentido, o piñeirismo está plenamente vixente, porque cada 5 ou 6 anos aparece alguén dentro do Partido Popular Galego ou do Partido Socialista, bueno, galego non, de Galicia, ou o Partido Socialista de Galicia, que se reivindica como tributario de Piñeiro, incluso o Partido Socialista de Galicia, cando lle vai mal nas eleccións, dice, temos que volver ao piñeirismo. Por tanto, Piñeiro sigue aí no imaginario colectivo deses actores políticos, pero sí que ben, é certo, é un pensador político que pasou a historia como un pensador do país cultural e non do país político, no plano político. Por lo tanto, eu camiño a obra, que tamén ten unha certa vocación politizante nese sentido, o que intento é volver á reflexión de si se pode construir un país solo coa esquerda, sin unha dereita nacionalista. Por lo tanto, de Piñeiro no plano político queda moi pouco, no plano discursivo do piñeirismo queda casi todo. Sigue presente. Como eu non sei, vostede como persoa máis maior saberá que nos anos 80 e 90 era unha etiqueta moito máis empregada. E a propia, digamos, exclusión do piñeirismo do movimento nacionalista pois tiña máis forza, estaba máis trefa dentro da política galega do que está hoxe. Por tanto, do piñeirismo hoxe queda menos. Quedan estudios, quedan ensaios, quedan comentarios e quedan intereses por parte da academia. E por último, perfecto. E, por último, a pregunta por que non hai digamos, un centro-dereita nacionalista ou tal, eu creo que iso é algo que daría para estudiar moito o caso galego, pero que si é certo é que, digamos, que as élites políticas, no momento en que teñen que elexir na transición, o propio sistema, na miña opinión, o propio sistema de partidos políticos en España é moi estático, é moi difícil que se introduzcan cambios no sistema de partidos. Incluso cando o sistema de partidos políticos en España tambalea máis ou ten crises internas, andados unhos anos tende a imitar a estrutura política precedente. Vímolo en Cataluña. Esfarelouse a CiU, Convergencia e Unió, parecía que se iba a unha fronte do soberanismo en Cataluña e volvemos a estar onde estábamos antes. Outra vez con Junts por Cataluña e Esquerra Republicana. Evolucionaron a súa estrategia política, pero as prazas que ocupan os actores son as mesmas que ocupaban os actores. Desaparece a UCD, pero a Alianza Popular transfórmase para ocupar o seu espazo. No caso galego, cando chega o momento en que os actores teñen que elexir, e houve 2 momentos históricos nos que a dereita galega puido escoller ter unha expresión política propia, elixen o fácil. O propio Barreiro Rivas simplificaba moito nunha entrevista que lle fixen. Básicamente decía, nós, evidentemente, poderíamos asumir teses homólogas ás de Coalición Canaria, ou homólogas a outros regionalismos, pero non o facíamos porque eso supuña elixir un líder de entre nós. Entón, eso era completamente inviable, necesitábamos que alguén viñera coa vara dende Madrid a poñer orden, cando a cousa se desorganizaba internamente. Eso vímolo no Congreso de Sucesión a Fraga. Como se dirixiu todo ese proceso. No momento no que comezaba a haber unha efervescencia de conflito interno dentro do Partido Popular Galego, o verse sin liderazgo, chega a Mao de Madrid, Alberto Núñez Feijóo, e pon orden, e veñen 16 anos de hexemonía política conservadora en Galicia. A necesidade dunha estrutura por riba é algo asumido por parte das élites políticas galegas como algo necesario. A idea de unha sorte de man invisible para cando a situación se desmadre que nos veña a poñer orden dentro do partido. Entón, para min é moi explicativo, porque hai outro segundo momento histórico no que as nosas élites políticas conservadoras puderon elexir por organizar unha forza política propia, que é cando entra en crisis a UCD. E, ademais, articulan un actor político propio, que en orixe certamente non era nacionalista. Coalición Galega era un partido nacionalista sin nacionalistas. O cal non quería dicir, como Coalición Canaria, que as xuventudes desa organización, nunha seguinte xeración ou 2 xeracións despois, o que habían ser logo posteriormente as xuventudes do Partido Nacionalista Galego que se integran ao bloque, pois si foran nacionalistas. Fora o xérmolo dunha forza política propiamente galega. Pois pasan por aí, pero no momento en que teñen que elexir entre chegada rápida ao poder, co vehículo de Madrid, Partido Popular, ou camiño longo polo deserto, elixen o camiño rápido. Por lo tanto, eu creo que a explicación ollando as estruturas de oportunidade que van aparecendo no sistema de partidos políticos e o seu estaticismo, a falta de dinámica interna dentro do sistema de partidos políticos en España é moi explicativa de por que non existe. É prácticamente imposible crear un partido de cero. Unha vez que non estás dentro do sistema, é prácticamente imposible meterte dentro del. Ou te metes a rebufo dun dos actores que hai, cunha crise dun dos actores, como fixeron Podemos e Ciudadanos, crise do PSOE, rebufo de Podemos, crise do PP, rebufo de Ciudadanos. Ou te metes a rebufo, que o que pasou realmente con AGE,
Alternativa Galega de Esquerdas, que é un produto da crise do BNG. Ese espazo de crise do BNG aparece Alternativa Galega de Esquerdas. Podía telo cooptado Compromiso por Galicia, o quintanismo, por así decirlo, entrar a rebufo. Imagínate que a coalición, en troques de ter sido a Nova máis Esquerda Unida, fora máis Galiza, é dicir, o partido quintanista, máis a Nova, houbera sido outro actor o que entrara. Pero, en todo caso, son actores políticos que son froito dos actores que xa están nos sistemas. Entón, eu explico a non existencia ou a hipótese, habría que estudiar e profundizar moito máis nesto. O estaticismo do sistema de partidos políticos en España, é dicir, a preponderancia, o monolitismo, a forza que teñen os partidos políticos no sistema político español é o que explica que sexa prácticamente unha utopía pensar nunha dereita política nacionalista en Galicia. Non sei se respondín un pouco á pregunta. Hai tamén factores contingentes. Sí. Que a Franqueira non dá. Sí. Claro, naquele momento de esfarelamento do UCD, igual as cousas terían sido diferentes. Non sei se mellores ou piores, pero diferentes. Eu concordo con esa visión, entre outras cousas, porque Franqueiro vera facilitado un camiño máis rápido de crecemento de Coalición Galega. Mas é que era un... Sobre todo era o que puña orde. Claro, e sobre todo, se algo non era Franqueiro, era un escritor, era un fontaneiro da política. De outra cousa non sabería, pero de política sabía bastante. Eu concordo con esa visión totalmente. Era home con máis ovos de Galicia. Bueno, o que me preguntabas por aí do 77, eu entendo que cando realmente, bueno, todos eses temas do debate da dobre militancia, entendo que se producen incluso antes do 77. Ese testemunho que tiña por aí, que era de Ramona, que falaba de que no 76 elas xa empezan a ter eses debates, cando empezan a facer as primeiras reunións na universidade e van os tíos anarquistas ou de esquerda a reventarlle as reunións porque non había lugar para eles. Entón, sei que sí, que este debate estáse dando antes, pero ese cartel que eu ubiquei da Federación de Organizacións Feministas no 77 apoiaba un frente amplo de esquerdas, non? Dentro do movimento feminista, pois, hai moitas mulleres que van en listas do Partido Comunista ou, bueno, de diferentes partidos vinculados á esquerda, aos nacionalismos e demais. O de montar partidos feministas específicos, partidos solo de mulleres, eso sí que é máis tardío. O primeiro foi o do 79. Que se te interesa o tema, eu ademais doume conta de que esta tendencia tamén se dá noutros procesos transitorios ou de cambio de réxime. Hai un caso específico que teño vivido, de feito, na actualidade, que fixen investigación en Colombia en torno ao acordo de paz e fai un par de anos, como uns 5 anos despois de que se firmara o acordo, nese proceso de democratización montaron tamén un partido feminista que chamaron Estamos Listas, non? Tivo un pouco a mesma sorte que é o que pasou co Partido Feminista en España, ou está tendo a mesma sorte. E creo que isto se dou tamén en Francia, tamén se dou en Italia, nestes anos que está tendo a transición en España. Entón, bueno, por aí che deixo o dato tamén. E o de Ramona, sí, eu sei que o caso de Ramona é para estudiar máis en profundidade. Non o teño feito, pero sí que cando falei con ela, pois ela contoume non todas esas cousas que traes ti por aí. De feito, eu tamén quixen coller o testemunho de Ramona, pois ao mellor teño testemuños de mulleres máis conocidas, como Encarna Otero ou tal, pero bueno, como que tamén é a miña intención pois darlle visibilidade a figuras que, por eso dixo que para min Ramona é unha referenta do feminismo galego desta época e creo que non é o suficientemente coñecida. Entón, vou aproveitar, xa que estou dicindo isto, para deixar por aquí un par de nomes máis, porque aquí Sergio dixo o de que, bueno, pois que no nacionalismo todos os referentes son homes, é verdad, pero entón eu pois quero mencionar a Susana López e a Pilar Casanova, que foron dúas mulleres das primeiras que denunciaron as violencias sexuais que viviron na cadea por estar, bueno, elas estiveron presas, foron presas políticas vinculadas ao nacionalismo, non? Entón, bueno, como que por aí deixo os seus nomes tamén, Susana López e Pilar Casanova. Non sei se con isto respondo. Bueno,
En relación á pregunta de Álex sobre estas referencias veladas á legitimidade do Estatuto de 1936, referíame que viñan inseridas dentro dun escrito petición que fan 3 procuradores do Grupo Parlamentario Independente, 3 procuradores galegos que non son a totalidade dos procuradores galegos. Son Baldomero Fernández Calviño, José Luis Meilán Gil e David Pérez Puga. Os que os uno aos 3 é que posteriormente serán 3 integrantes do Partido Galego Independente, é dicir, son 3 persoas que comparten afinidade e, sobre todo, creo que ese escrito é feito por Meilán Gil, cos outros dous o suscriben, pero que detrás de aí está, digamos, o propio pensamento, se se quere ver, aí é de Meilán Gil. Entón, é posible que sexa a legitimidade do 36, en tanto que Meilán Gil era perfectamente consciente de cal era o modelo e a trayectoria da descentralización na Segunda República. En canto a como se frasea concretamente isto, agora mesmo non xo podo dicir concretamente, pero sí que se fala de como xa no pasado se expresara unha vontade popular. Claro, a min iso levoume a interpretar que se refiren ao referendo do Estatuto do 36 porque é complicado pensar noutra forma na que no pasado se expresase popularmente esa vontade. Polo que respecta á pregunta fundamental, efectivamente, de por que non xorde neste período, canto menos, unha forza do nacionalismo galego moderada. Bueno, eu teño varias explicacións, e creo que ata certo punto complementarias entre sí, tanto polo que xa ven comentando Sergio. Primeiro, creo que está xa explícitamente na propia ponencia de Sergio, é que non hai en ningún momento, como se lle acusa a Ramón Piñeiro, unha liquidación como tal do Partido Galeguista. É dicir, a diferencia do PNV ou do caso catalán, non perviven toda unha serie de forzas ou mesmo de redes informais que poderían ter dado continuidade á memoria do nacionalismo galego de preguerra, antes da Guerra Civil. No caso galego, en fin, a propia estrategia do piñeirismo vería intentando dar un certo remedio a esta eiva para ese desenvolvemento. De outra banda, considero que esta conciencia do atraso, espallada tanto a nivel de elites como sociolóxicamente en Galicia, ata certo punto limita a expansión social que poida ter unha forza do nacionalismo galego moderado. Por qué? Porque na propia idea ven implícita unha idea de dependencia, e creo que por eso funciona tan ben este principio da solidariedade que enamoran os regionalistas en xeral, e sobre todo os funcionais. Esa idea de que o conxunto da nación debe ser solidaria entre sí para poñer remedio a unha serie de desenvolvemento territorial desigual entre toda a comunidade nacional. De outra banda, creo que a cultura política dominante do nacionalismo galego de esquerda tampouco é un factor que contribúa a facer do nacionalismo galego neste período algo atractivo para o que sería a socioloxía galega en xeral. E xa por último, diría, en canto a estruturas de oportunidade, que creo que hai unha certa dependencia das elites galegas con respecto a instancias alleas a Galicia. Ao longo do período, polo menos as elites da OCDE serían constantemente dependentes dos recursos que veñen do goberno para captar votos, e dai as dinámicas de clientelismo de partido e de intercambio de favores, capital político e mesmo recursos económicos, puramente ditos. De outra banda, a poliarquía urbana, xa nun aspecto máis ben sociolóxico, a división destas elites non é unha idea propiamente dita, pero sí que teño compartido con Sergio en algunha conversa con él, creo que tampouco favorece a un foro, digamos, onde as elites poidan propoñer un programa deste estilo. Entón, creo que este conxunto de explicacións veñen a dar unha certa explicación de por que non xorde, digamos, esta forza como pode ser un PNV vasco ou unha convergencia catalana. Sí. Bueno, sí, Manolo. Estaba reprimiendo de preguntar más que nada por el tiempo, ¿no? Yeah. Aparte de daros la enhorabuena a los tres porque habéis hecho unas intervenciones realmente extraordinarias.
poco densa, pero extraordinarias en cualquier caso, no me resisto a hacer alguna sugerencia, ¿no?, a propósito de la UCD, que es un tema que yo he trabajado también, ¿no? Desde luego, lo que me parece demasiado precipitado es el balance que has hecho al final del sistema de partidos, ¿no? Pero eso sería para otro tema, ¿no? No estoy totalmente de acuerdo en lo que has dicho. Creo que sería digno de hacer un análisis específico de cuál es el sistema de partidos y quitarnos un poco el complejo que tenemos en España del sistema de partidos con respecto a otros países, ¿no? O sea, hay dificultades para crear partidos políticos nuevos en toda Europa. Y basta mirar Francia, si acentuamos lo que es la extrema derecha, mirad en qué ha quedado convertido el Partido Socialista o la derecha golista, etcétera, etcétera, ¿no? Pero bueno, ese sería, insisto, para otro debate. Pero con respecto a la UCD, tal vez un estudio de historia comparada, si no lo has tenido en cuenta, con otras UCD regionales. O sea, a ver, la UCD es el famoso partido taxi. Son 16 partidos, en realidad. La UCD se presenta a las elecciones del 17 no como partido, se presenta como coalición. Ver que lo que ha pasado en otros territorios tal vez puede ayudar a entender, y me parece que es un estudio muy interesante que haría muy bien en publicar cómo fue la génesis y la evolución en ese corto periodo de tiempo, que en realidad son 6 años en el gobierno, de la UCD de Adolfo Suárez, ¿no? Eso sería muy interesante ver cómo se fragua eso aquí, y tal vez eso serviría para explicar un poco ese por qué no de las 3 comunidades históricas es la única que no tiene un partido nacionalista de centro-derecha, ¿no? Yo tengo la intuición, claro, me faltan datos, no recuerdo, por ejemplo, el nivel de participación política que hubo en el referéndum del 76, ni en las elecciones del 77 o en la Constitución del 78. No sé el nivel de participación que hubo aquí, aunque creo recordar que es por debajo de la media nacional. Nivel de participación a nivel general, ¿no? Lo digo por el movimentismo político. ¿Hasta qué punto en Galicia? Va decreciendo paulatinamente, pero empieza con el referéndum, es alto. No sé, digamos, en comparación con la media, pero en principio es alto. Vale. Otra cuestión, como sugerencia, digo, es, aquí me parece que, como en otras comunidades que conozco mejor, el criterio provincialista pesa mucho. A la hora de crear un partido político, esto es muy importante, ¿no? Claro, la derecha particularmente, ¿no? Es que no hay una visión de partido regional, ni mucho menos, ¿no? Un poco lo que yo he leído, lo que me han comentado los dirigentes nacionales del partido, ¿vale? Y luego, claro, también otra cuestión muy importante es que al final estamos hablando realmente de luchar de poder. No estamos hablando de debates ideológicos. No. O sea, en realidad la UCD, el título 8º de la Constitución la supera por completo, a toda la UCD, y me temo que a la gallega no es una excepción. O sea, es que ellos no querían llegar ahí. Esto es un imperativo de la izquierda y de la calle. Y cuando se ven en esa situación del famoso café para todos y demás, pues bueno, resulta que en Galicia, como ocurre a la UCD en Andalucía, pues se encuentra en un barco que no es el suyo. Pero claro, el problema es que no pueden renunciar. Yo creo que el exponente por antonomasia de esto es el propio Fraga. O sea, que acaba siendo nada más y nada menos que el presidente de una comunidad autónoma, algo en lo que él no creía. Pero claro, estamos hablando de poder, y a eso no se renuncia. Bueno. Sí. Si me permites un apunte, es muy interesante la comparación con otras UCD regionales. De hecho, no he podido incluirlo porque son muchas cuestiones diversas. Por ejemplo, en centristas de Cataluña sí que les dan una cierta independencia orgánica frente a la UCD central. También en la UCD de Andalucía, de Clavero Arévalo, organizan antes un comité regional que en Galicia. Quiero decir, hay diferencias sustanciales. Entonces, claro, ahí la explicación de cuáles los porqués de esas diferencias, claro, no podría dar ahora mismo una explicación, pero sí que es verdad que el análisis es muy interesante. Y después, efectivamente, la concepción provincialista muy marcada, además, creo que ahí la dimensión del poder y conservar unas bases territoriales de poder que efectivamente son provinciales, ahí marca mucho esa evolución. De ahí que haga el énfasis, aunque no pueda incidir en todas estas dinámicas, de que el enfrentamiento interno marca mucho la evolución a lo largo del proceso de su implicación en el propio proceso autonómico. Sí, só un dato, só un dato respecto ao que comentaba Manolo ahora mismo, porque eu tiña para falar o que pasa que tampouco non me atrevía. O tema da UCD. O tema da UCD, víamos antes, estábamos comentando antes Sergio e máis eu, nun cartaz que puso aquí Paulo da UCD,
dicindo que cartaces, non? Que tal. Bueno, que totalmente de acordo. Isto é a búsqueda do poder e, polo tanto, hai unha desideologización enorme. É dicir, na medida do posible non hai que facer ideoloxía. Iso é a consigna do UCD, especialmente nas primeiras eleccións, de unha maneira moi clara. Na medida do posible. Agora ben, máis ausencia de ideoloxía que nas listas do Senado, onde vai Iglesias Corral. Iglesias Corral, xunto a Blanco Rajoy, o fillo dun candidato da CEDA, con Iglesias Corral, que era alcalde republicano na Coruña, quero dicir, máis ideologización, é dicir, isto son outra cousa xa, non? É curioso que sexan, e isto me leva tamén a ausencia de memoria do 36 en moitas cousas, non? Está permanente aí, pero os partidos, especialmente o UCD, intentan anulalo, porque evidentemente lle vai en contra, non? É un proceso de quitar ideoloxía, e quitar partido, e quitar, bueno, quitar, sí. Porque cantan máis ideoloxía quites, máis Estado e máis poder está. Brevemente, quería hacer una intervención. Yo creo que concordamos en lo que tú dijiste y lo que yo dije. Y tú comentabas el caso de los partidos políticos en Francia, la crisis del Partido Socialista, la crisis de la UMP, la Unión por un Movimiento Popular, pero lo que yo dije en mi intervención es precisamente que eso en España no ha pasado sustancialmente. No ha habido en la derecha, en el Partido Popular o en el Partido Socialista Obrero Español, crisis homologables a las del Partido Socialista francés, o en la derecha crisis homologables a las que tuvo la democracia cristiana, con la aparición de una fuerza política que rompía con esa cultura, Forza Italia, en base a un liderazgo carismático. Aquí no ha ocurrido, por ejemplo, la sustitución del Partido Popular por Ciudadanos, ¿no? Surge, pero no se queda, es la clave. Sí. Que con el éxito que haya tenido el Partido Popular, que es exactamente igual que el Partido Socialista. No se nos olvide que surgió Podemos. Porque surgió Podemos. Pero yo voy al hecho... Otra cosa es que ahora Podemos esté como esté. Ya. Surgió otro partido político y el Partido Socialista, de hecho, a ver, decir que después de todos estos años hemos vuelto al bipartidismo, me parece que no refleja la realidad, porque mucho tienen que cambiar las cosas, pero no va a haber ningún partido político capaz de ganar por mayoría absoluta unas elecciones en mucho tiempo en este país. O sea, evitar lo que pasó durante 30 años, esto es imposible, y eso tiene que ver con la crisis de partidos políticos. Sí, yo concuerdo con esa afirmación, pero también expondré otra. Es impensable que haya en España un presidente del gobierno que no sea del PP o del PSOE. Bueno, en el medio plazo. O sea, pode ser. Núñez, no lo veo viable. O que pasa, a ver, que creo que estamos mesturando allos con bugallos no senso de comparar épocas diferentes. Sí, claro. É dicir, a desfeita da UCD é un caso único na historia política de Europa Occidental. É un caso único, un derrubamento que é o que precisamente dá lugar a que moitas élites mesoterritoriais se ponen a procura de un novo fogar, un lugar baixo o solo que permite que unha serie de partidos regionalistas territoriais emerxen. Sí, sí, sí. Claro, antes citabas aquí a forza do factor provincial. Bueno, sí, en Canarias é moito máis acusado. De feito, a Coalición Canaria é unha sorte de confederación de grupos con forzas nas illas, de la Agrupación Avenida Independiente, Asamblea Majorera, etcétera, etcétera, cada unha coas súas especificidades. Pero claro, precisamente agora que estabades falando de Podemos, de UPyD, bueno, son dous casos tamén de autodestrucción das súas propias élites políticas programadas por fallos, por vértice do poder, por falla de experiencia, por fallos estratégicos deles mesmos. Podrían terse consolidado perfectamente. É dicir, que moitas veces tendemos a ver forzas estruturais, por iso a explicación do sistema de partidos vexo excesivamente determinista. Dende logo, entre o ano 82 e o ano 88-89, en Galicia podíase ter conformado unha forza política diferente. A coa que estudar é o fracaso de Coalición Galega, que é o que máis rápido, o que máis posibilidades tivo de se erixir como unha posible forza bisagra, como algo semellante, unha sorte de híbrido, Coalición Canaria, PNV, porque había elementos nas dúas direccións, pero podrían ter chegado a un acordo.
Pasa que aquí isto é un elemento que sinceramente aponto. Adoptar a cultura política galeguista, a cultura política nacionalismo galego, mesmo para alguén que ven do centro, que ven da UCD, non é tan doado. En Canarias é moi fácil, non tens que cambiar de idioma, bueno, dicir 4 cousas sobre que Madrid nos trata mal, que isto que se fixo en La Rioja, que se fixo en Cantabria, mesmo en Valencia, dicir, viva la paella e viva las pallas. Pero aquí supónse posicionarse, adoptar un monolingüismo, a min inserirse unha cultura política que para moitas destas élites que viñen da OCDE eran visto como unha cousa rara. Sí, sí. Claro, eu, teño anos que vos, algúns de vos cando menos, lembrome dun mitin no que María Victoria Fernández España, alias Totora, que algúns lembrarán os de máis idade, como dirixente histórica da Alianza Popular, etc., se definiu a sí mesma como nacionalista galega. Eu ainda lembro as gargalladas de todos os meus compañeros de clase que fóramos ver a Totora ali facéndose o se dirían a soberanista, porque non tiña credibilidade ninguna, absolutamente. É dicir, é un paradoxo tamén desa cultura política tan venerada, cultivada e transmitida dentro do exilio, pero tamén no interior, que despois non era tan doadamente utilizable como un verniz político, que va moito máis. Sí, sí, sí. Eso sería, digamos, unha sorte de maldición que está aí. Facerse andalucista é moito máis doado. Con todo o meu respeto para os señores andalucistas, pero facerse galeguista cando tes 40 anos, bueno, recentemente fixose unha homenaxe a un daqueles que entrou no Parlamento con UCD, da mao precisamente de alguén que viña da presidencia, de traballar na presidencia do goberno con Carrero Blanco, e o pintaban como soberanista de toda a vida, obviando boa parte da súa historia anterior. Esa conversión foi sincera ou non? Pois non sabemos, pero pois para moitos, tamén para os electores, que parvos de todo non son pro electorado, pois obviamente eran actores que tiñan unha legitimidade, unha credibilidade escasa. E para iso votas por original, non pola copia. Sí, sí. Bueno, pois chegamos ao final. Non sei se queres... Bueno, nada, creo que o objetivo que tiñamos creo que estivo bastante coberto. Tivemos unhas sesións de mañás moi intensas con distintos enfoques e hoxe pola tarde creo que, bueno, as novas xeracións evidentemente veñen con novos plantexamentos e que evidentemente hai que apoialas neste camiño. Cumpridos os objetivos, creo que sí, falábamos daqueles anos, aínda que volvemos ao presente dunha maneira, aínda que sexan épocas distintas, pero de maneira reiterada. Nada, simplemente agradecer, lóxicamente, o Consello da Cultura Galega, que estiveramos aquí nestas xornadas, e todo o traballo feito e que continuará saindo durante os próximos meses respecto deste convenio que mantivemos este grupo co Consello. Agradecer, evidentemente, a todos os ponentes o seu esforzo, a súa vontade de acortarse na medida posible a unha xornada moi densa, evidentemente. E, como non, evidentemente, tamén agradecer a todo o público que asistiches aquí, especialmente aqueles que sei que tedes exames próximamente ou que tedes traballos ou cuestións deste estilo. Nada máis. Moitas gracias, de verdade. Agradecer.